Podemos empezar. Boas tardes a todos. Como todos sabemos, estamos enfrentándonos a unha crise sanitaria sin precedentes que está afectando de un xeito moi considerable tanto á saúde como ao ámbito económico e social. Decirlles, en primeiro lugar, que alegrome de velos aquí, de novos, e que estén ben de saúde. No meu nome, de toda a corporación, darlle o agradecemento e un aplauso a todas aquelas persoas que tuveron ao frente da loita e tamén manifestar en nome de todos o noso pésame a todas as vítimas do coronavirus. Ben, empezamos co pleno, empezamos cos asuntos da convocatoria do orde do día. Punto número 1. Aprobación, si procede, da ata de sesión extraordinaria de data 11 de marzo de 2020. Voceiro, algo que negar? Vostede. Votación. Votos a favor. Punto número 2. Aprobación, si procede, do convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Meaño para a execución do proxecto Mellora da Seguranza Viaria da Estrada Provincial 9306 Covas Padrenda. Ben, a Diputación de Pontevedra é titular da Estrada Provincial, que acabamos de nombrar, a Estrada Provincial 9306 Covas Padrenda, que transcorre polo Concello de Meaño e unhas parroquias de Covas e Padrenda. Ten unha longitude de 893 metros, incluído o vial principal e o treito antigo. O Concello de Meaño está interesado en que, por parte da Diputación de Pontevedra, como ente titular da estrada, dote a esta entrada de 2 carriles de circulación de 2,75 metros de ancho cada carril, beirarúas de 50 metros na marxe dereita e senda peonil de ancho variable adaptado ao espacio existente, coa finalidade de mellorar a funcionalidade da vía e a súa seguridade tanto para o tráfico rodado como peonil. Ten un orzamento de 537.130,41, a Diputación aporta o 70%, que serían 375.991,29, e o Concello aporta o 30%, que sería 161.139,22. A Diputación de Pontevedra, consciente da necesidade de aumentar a seguranza viaria, propón a suscripción dun convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Meaño para a execución do proxecto Mellora a Seguranza Viaria da Estrada Provincial 9306 Covas Padrenda. Segundo a normativa vixente, é competencia do Concello o acceso ao núcleo de población. Por outra parte, o artigo 36 da Lei 7985 do bases reguladoras do réxime local encomende ás Diputacións provinciales a que se dirixen a súa actividade a asegurar a prestación integral e adecuada dos servicios de competencia municipal. A tal efecto, e co fin de posibilitar a consecución real e efectiva dos mesmos. É polo que se instrumenta o presente convenio dirixida ao cumprimento das obrigas impostas pola normativa vixente. Segundo o artigo 30.1.c da Lei 8/2013 da Estrada de Galicia, o financiamento das actuacións levadas a cabo nas estradas poderán realizarse, entre outras modalidades, mediante procedimento de colaboración con outras administracións públicas. Por outra parte, o artigo 10 da Lei 7/985, do 2 de abril, reguladora da base de réxime local, establece que a Administración local e as demais administracións públicas axustarán as súas relacións recíprocas aos deberes de información mutua, colaboración, coordinación e respeto aos ámbitos competenciales respectivos, engadindo no punto 2 que procederá a coordinación das competencias das entidades locales entre sí cando as actividades ou servicios locais trascendan o interés propio ou sexan concurrentes ou complementarias, configurándose o convenio interadministrativo regulado nos artigos 57.2 da Lei 7/1978 do 2 de abril, Lei de Bases Reguladores de Réxime Local, e o artigo 57 seguintes da Lei 40/2015 do 1 de outubro do réxime xurídico do sector público, como mecanismo para materializar o interés público que teña encomendado.
Dicir que esta é unha estrada de moito tráfico, a parte de dotar dos carriles beirarúas e senda peonil, está contemplado unha rotonda xusto cando termina o término municipal de Meaño, concretamente no Ribadumia. E na parte de arriba, onde se bifurca en Covas, aí no sitio máis ancho, onde está o transformador, a intención é facer dotala dunha pequena plaza. A aplicación orzamentaria de imputación de achega do Concello no momento actual non conta con crédito suficiente para facer fronte a este gasto, polo que se atopa en tramitación correspondiente a habilitación de crédito adecuado e suficiente mediante o correspondiente expediente de concesión de crédito extraordinario. A vista do que antecede e dos informes emitidos pola secretaria interventora, esta alcaldía propón a Comisión Informativa Permanente de Infraestructuras e Urbanismo e Desenvolvemento Sostible que determinou favorablemente este asunto e, a sa vez, propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Meaño para a execución do proxecto de mellora de seguranza viaria da Estrada Provincial no 1306 Covas Padrenda. Segundo, autorizar e dispoñer do gasto que supón a achega municipal prevista neste convenio, que ascende a 161.139,22, con cargo á aplicación orzamentaria do estado de gastos do Orzamento Municipal 2020, quedando condicionado a asistencia de crédito adecuada e suficiente coa entrada en vigor da modificación de crédito, mediante concesión de crédito ordinario, en tramitación. E, por último, terceiro, facultar tan amplamente como sexa preciso a alcaldía para a execución deste acordo e sinatura do presente convenio. Moceiro, ten algo que manifestar? Como xa dixemos en moitas ocasións, xa na pasada legislatura, creemos que esta obra é necesario rematala. Xa levamos máis dunha legislatura con esta obra así, polo menos na anterior non empezouse a legislatura e rematouse e non se fixo ademán por rematala. Xa nos nunha moción do 5/12/2017 trouxemos a Agrupación Socialista aquí a inclusión desa rotonda que se vai a levar a cabo na saída de Covas, onde remata o termo municipal. A verdade é que é necesaria rematala porque, desde o meu punto de vista, xa como non sei se decir viandante incluso, de pasar por ali andando, vin como varias persoas teñen saído xa nunha camilla por un accidente e acabar debaixo dos postes dunha parra. É moi perigosa esa curva, xa que no tramo que hai entre a primavera e o outono, incluso o inverno, as primeiras choivas que hai do ano, pois, coa grasilla que deixan os camións, que é moi transitada, pois é imposible moitas veces controlar o coche cando pasas por ali. Tamén nos agrada que se conten con estas peticións que nós tamén facemos e, bueno, agrádanos que non habendo maioría absoluta se teña en conta a oposición, porque estes últimos anos, na legislatura pasada, non se teña en conta a oposición, e agrádanos pola parte do goberno que se teña en conta. Esta obra referida xa é algo que vimos demandando desde a oposición na anterior legislatura, durante os 4 anos, en distintos plenos, a mellora, a necesidade de mellora. Nos distintos programas dos distintos partidos se facía mención a esta obra. Chegou un momento de facela, perfecto. Canto máis aporta a Diputación, menos aporta o Concello, que a obra quede feita, rematada, e todo o que queríamos e buscábamos os distintos grupos xa desde hai 5 anos para cá. Pois, alégrome que os 3 grupos temos de acordo pola seguridade viaria, tanto o tráfico rodado como o de peonil. Evidentemente, en unha zona onde se vai construir a rotonda, é unha zona de un punto negro, digamos, de circulación, e, bueno, unhas xestións que se fixeron de xeito continuado os meses anteriores na Diputación están dando os seus frutos e agora só queda darlle para adiante e proceder á contratación e executala. Pasamos ao punto... votación. Votos a favor? Punto número 3. Aprobación, si procede, do expediente de modificación de crédito, concesión de crédito extraordinario 1/2020.
Visto o expediente de concesión de crédito extraordinario 1/2020, motivado en que na aplicación orzamentaria de imputación da chega do Concello ao convenio de colaboración coa Diputación para o proxecto Mellora da Seguranza Viaria de Covas Padrenda, no momento actual non consta crédito para facer fronte a este gasto. Visto a financiación, que será con cargo remanente de líquido de tesorería para os gastos xerais, aforro propio procedente dos exercicios anteriores, obtidos da liquidación do orzamento correspondiente ao exercicio económico 2019, calculados ao abeiro do artigo 101 e 104 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril e do SEC 201. Propónse, e así determinou a Comisión Especial de Contas, ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito, concesión de crédito ordinario 1/2020, financiados con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais, aforro propio procedente de exercicios anteriores, obtido da liquidación do orzamento correspondiente ao exercicio económico 2019, calculados ao abeiro do artigo 101 ao 104 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril e do SEC 201 nos seguintes términos. Créditos extraordinarios 1/2020. Vai ao capítulo 6. O aumento sería 161.139,22, que sería a aportación do Concello, 30%. Financiase a aplicación, sería o remanente líquido da tesorería, e os fins é o que dixemos antes, a chega do Concello ao convenio de colaboración entre a Diputación e o Concello. En resumen, o capítulo de orzamentos queda como segue. En gastos, quedarían 5.350.019,02 e en ingreso a mesma cantidade, 5.350.019,02. Segundo, que continúe a tramitación do expediente coa exposición pública para os efectos de reclamación na forma de prazos que se establece no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 4 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, en concordancia cos artigos 37 e 38 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril, quedando definitivamente aprobado sin perxuicio das publicacións pertinentes de non presentarse reclamacións contra o mesmo. Moceiro. Hai un informe favorable da Secretaria de Intervención, non hai máis nada que decir. Movimento necesario para levar a cabo isto e, polo tanto, o mismo, non hai nada que decir. Procedamos entonces á votación. Votos a favor? A favor 13, unanimidade. Punto número 4. Ratificación, se procede, do marco presupuestario a medio plazo do período 2020-2023. O artigo 29.1 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera, as administracións públicas elaborarán un marco orzamentario a medio prazo no que se enmarcará a elaboración de 2 orzamentos anuais a través dos cales se garantirá unha programación orzamentaria coherente cos objetivos de estabilidade orzamentaria e débeda pública. De acordo co artigo 15.5 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera, correspóndelle ao Ministerio de Economía elaborar periódicamente un informe da situación económica española. Dito informe conterá, entre outras informacións, a taxa de referencia de crecemento do PIB de medio prazo da economía española, que limitará o gasto das administracións públicas. Segundo, o acordo do Consello de Ministros de data 11 de febreiro de 2020, polo que se fixan os obxectivos de estabilidade presupuestaria de débeda pública para o conxunto de administracións públicas e de cada un dos seus sectores e regla de gasto para o período 2020-2022, estímase para este período como límites o 3, 3,2 e 3,3 respectivamente. Por outra parte, ao non dispor de información sobre o límite de variación previsto no 2023 e ata que o mesmo non se coñeza, debe aplicarse a taxa do último ano do período disponible, que sería o 3,3. Dado que antes do 15 de marzo de cada ano se remitirán os marcos orzamentarios a medio plazo e que, cando a súa tramitación e aprobación a normativa de estabilidade presupuestaria non sinala o órgano competente, polo que, con data 13 de marzo do 2020,
se dita a resolución da alcaldía polo que se aproba o marco orzamentario a medio prazo do período 2020-2023, da que se dou acceso, e que se mete a ratificación, presentando o seguinte desglose. No 2020, unha estimación de 4.175.000, 2021, 4.070, 2022, 4.130, 2023, 4.153. Eso en ingresos. En gastos é o mesmo. No ano 2020, 4.175.000, 2021, 4.070, 2022, 4.130.000 e 2023, 4.753.000. Pois, algo que alegar? Bueno, evidentemente, estos son estimacións que hai que facer, porque veñen dadas por lei do Ministerio de Facenda, pero que, bueno, que isto pode variar, evidentemente, ao largo dos anos, como xa está variando debido á crise do COVID-19 que estamos a vivir. Comentamos a mañá na comisión que, evidentemente, falta de responsabilidade por parte da intervención secretaría que elaborou o informe, pero evidentemente os números non se parecen en absoluto en nada o que van a ser a realidade debido á crise do COVID. Polo tanto, ratificar algo que non ten sentido, maior sentido, pois non vamos a votar a favor. Que existe claro que hai un procedimento que hai que seguir, hai que facer unha estimación a medio plazo, 2020-2023, hai que facer unhas estimacións. Evidentemente, o COVID vai marcar un antes e un despois, e estas son estimacións que había con antelación. Que sean un pouco optimistas, é posible. Veremos o que sucede. Entonces, vamos a proceder a ratificación. Votos a favor? 6. Abstencións? 2. Votos en contra? 5. Punto número 5. Toma razón dos acordos adoptados polo Pleno do Xurado de Expropiación de Galicia na súa sesión de data 12 de marzo de 2020 en relación cos expedientes 2019-966, 2019-967, 2019-968 e 2019-969 en referencia ao proxecto execución da primeira fase de apertura e urbanización de vial en Iglesia Lores. O Pleno da Corporación, en sesión 8 de abril de 2019, acordou iniciar o expediente para a determinación do xusto precio dos bens de execución da obra por xeto de execución da fase 1 de apertura e urbanización do vial da Iglesia Lores. O Santander se lle pagaban 19.987,50, Alicia Besada Torres 531,40, Manuel Rosalviñas 1.008,60, Hermano Gerardo González 740,72 e Manuel Rosalviñas 1.972,72. Requiriu aos propietarios para que formalizasen a aceptación de valoración ou presentasen a súa folla de aprecio. Nos, no Pleno da Corporación de data 26 de xullo de 2019, acordou ratificar as valoracións e folla de aprecio e notificalas aos interesados co que non se chegou a acordo para que nun plazo de 10 días hábiles as aceptaran ou rexeitaran. No caso de que estas interesados aceptasen neste plazo, consideraríase fixado o precio xusto. En caso de rexeitamento ou de silencio por parte dos propietarios do expediente, pasaría ao xurado de Expropiación Forzosa de Galicia, que decidiría o xusto precio. Acepta a folla de aprecio Alicia Besada Torres, propietaria da parcela número 2. Dase traslado ao xurado da Expropiación Forzosa das pezas separadas para a fixación do precio xusto das restantes fincas afectadas. O Pleno do Xurado da Expropiación de Galicia, na sesión 12 de marzo de 2020, acorda que o expediente sería da finca número 1, o expediente 2019-966, finca número 1, acorda a cantidade para o Banco Santander 23.207,63, para o expediente 968, a finca número 3, propiedade de Manuel Rosal, a cantidade de 1.080,60, para a finca número 5, que sería o expediente 967, heredero Gerardo Trelles, a cantidade de 760,46, e o expediente para a finca número 6, que sería a finca número 6, que sería o expediente 967, propiedade de Manuel Rosalviñas, a cantidade de 2.205,71.
A vista do que antecede e do informe de fiscalización da secretaria interventora, esta alcaldía propoñe, e así determinou a Comisión Especial de Contas, tomar razón do acordo do Pleno do Xurado de Expropiación de Galicia do data 12 de marzo de 2020 e, a súa vez, propoño ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Primeiro, tomar razón dos acordos adoptados polo Pleno do Xurado de Expropiación de Galicia de data 2020 en relación cos expedientes. Expediente 2019/966, finca número 1, fixar como precio xusto da finca número 1 do proxecto de execución da fase 1 da apertura de urbanización e vial de Iglesia Lores, propiedade de Banco Santander, a cantidade de 23.207,63, incluído o 5% do apremio de afección, segundo o que se detalla na folla de valoración que se xunta. Para a finca número 3, fixar propiedade Manuel Rosal Viñas a cantidade de 1.008,60, incluído o 5% do premio de afección, seguindo o que se detalla na folla de valoración que se xunta. Para o expediente 967, que ven sendo a finca número 7, fixar un precio xusto de 770,46, que é propiedade de hermano Gerardo Gómez Trelles, incluído o 5% do premio de afección, segundo o que se detalla na folla de valoración da Xunta. E, por último, a seguinte parcela sería o expediente 967, a finca número 6, propiedade de Manuel Rosal Viñas, a cantidade de 2.205,71, incluído o 5% do premio de afección, segundo o que se detalla na folla de valoración que se a Xunta. E segundo, dar cumprimento ao artigo 41.1 da Lei de Expropiación Forzosa, 16 de decembro de 1954, procedendo ao pago do prezo fixado polo Xurado de Expropiación de Galicia, segundo se sinala o independente artigo e seguintes, e a ocupación dos bens, como trámite previo ao inicio do expediente de contratación da demandita obra. Resumindo, unha evaluación por parte do Concello, con dinheiro determinado para os propietarios, non se aceptaron, foi a Xunta de Galicia, xuste precio, estableceu uns valores, e agora son os que temos que proceder ao pago para poder iniciar a contratación de obra. Vostede algo que negar? A obra é necesaria, xa deixamos moitas veces aquí, está tardando xa en acabarse. Esta obra. O mesmo a obra é necesaria. Facíamos un apunte sobre a titularidade do Banco de Santander, que, según parece, non está clara e que pode volver a retrasar este expediente. Tamén está pendiente, está pendiente non, a partida presupuestaria que había este ano para esta obra, creo recordar que non había partida presupuestaria, máis que vende A incorporación. O que é ocupación, o sea, o expediente de expropiación, no intre que se inicia o expediente, hai que autorizar o gasto, o sea, facer unha retención de crédito polo importe que supón a expropiación. Entonces, incorporouse. Nos expedientes de incorporación de remanente que se fala aí, incorporas a cantidad inicialmente. Ahora hai unha pequena variación, que é sobre 4.000 euros, que sustraeremos da bolsa de vinculación. O sea, sustraerase deses 20.000, vincula con eses 20.000. Porque partida presupuestaria propia non había para esta obra. Este ano non, pero sí había do ano que xa se iniciou. Cando se inicia un expediente que non se ejecuta no ano, hai que incorporalo. E, bueno, esperemos que se enrede o menos posible. Pois así esperaremos. Temos un período para facer o pago do xuste precio e a partir de aí empezar co procedimento de contratación da obra. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade, abstención. Bueno, pasamos á parte de información e control. Punto número 6. Dar conta da resolución de aprobación da liquidación do Orzamento Municipal 2019. Unha vez practicada a liquidación do Orzamento 2018, a Alcaldía, en uso das facultades que lle atribuía o artigo 191.3 do Real Decreto Legislativo 1/2004 do 5 de marzo, o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, en concordancia co artigo, aquí a legislación, aprobou a liquidación do Orzamento 2019 cunha corrección de data 7 de abril de 2020. Aos efectos de dar cumprimento ao disposto no artículo 193.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004, debe darse conta ao Pleno da aprobación de declaración na primeira sesión que se celebre
dende a súa aprobación. Así mesmo, en complemento do artigo 193.5 do citado Real Decreto Legislativo 2/2004, deberá remitirse unha copia á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma. A resolución de aprobación coa corrección douselle acceso e vamos a facer un pequeno resume, un desglose. Resultado presupuestario, 474.600,68, o remanente de tesorería, 3.886.413,92, total remanente de crédito, 1.776.190,25, o remanente de crédito a incorporar serían 857.523,60. O superávit presupuestario, capacidade de financiamento superávit no financiero, sería 415.593,51. Queda dado conta. Punto número 7. Dar conta do informe secretario de intervención relativo á avaliación do documento da estabilidade orzamentaria, regra de gasto e sustentabilidade financiera do Concello de Meaño e dos investos financieramente sostibles correspondiente á liquidación do orzamento municipal 2019. Para dar cumprimento ao establecido no artigo 16.2 do Real Decreto 1463/2007 do 2 de decembro, polo que se aproba o Regulamento de desenvolvemento da Lei 18/2001 do 12 de decembro de estabilidade orzamentaria, a intervención xeral deberá levar ao Pleno un informe sobre o cumprimento do objetivo de estabilidade da propia entidade local e dos seus organismos e entidades dependentes. O informe emitirase con carácter independente e incorporarase aos previstos nos artículos 168.4, 172.2 e 191.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, referido respectivamente á aprobación do orzamento xeral, ás modificacións e á súa liquidación. Polo que se dá conta do informe correspondente á liquidación do orzamento 2019, do cal se dou conta, e do que resulta a capacidade de financiación superávit non financiero é igual a 415.593,51. A regra de gasto, a diferencia entre o límite da regra de gasto e o gasto computable de liquidación 2019 é de 93.825,09. Cumpre o principio de sustentabilidade financiera na doble vertiente, límite de débeda dos ingresos correspondientes liquidados no exercicio anterior, o 100%, e o período, cumpre tamén co período medio de pago a proveedores. O resultado da avaliación cumpre cos obxectivos de estabilidade, regra de gasto e sustentabilidade financiera na liquidación do orzamento do exercicio 2019. Queda dado conta. Punto número 8. Dar conta do expediente de incorporación do remanente de crédito. Para dar cumprimento ao disposto das bases de execución do orzamento, dase conta da resolución da alcaldía, son 3 resolucións, o 5/2/2020, 5/2/2020 e 27/2/2020, de aprobación dos expedientes de incorporación de remanente de crédito, as que se deu acceso e de cal a cada importo de 857.523,60, dos cales a financiación queda como segue. 564.451,70 serán financiados con achegas da Diputación Provincial, 282,49 serán financiados con cargo ao remanente líquido da tesorería e 5.049,41 serán financiados con cargo ao remanente líquido afectado. Como dicía, hai 3 incorporacións. A incorporación número 1 é a de 287.724,44, a incorporación número 2 é a de 5.627,32 e a incorporación número 3 é a de 564.101,84. Queda dado conta. Punto número 9. Dar conta dos informes de intervención do período medio de pago a proveedores no primeiro trimestre de 2020. A Lei Orgánica 2/2012 do 20 de abril introduce o concepto de período medio de pago como expresión do tempo de pago ou retraso no pago da débeda comercial, de xeito que todas as administracións públicas nun novo exercicio de transparencia, deberán facer público o seu período medio de pago, que deberán calcular de acordo cunha metodoloxía común establecido no Real Decreto 635/2014, 25 de xullo, polo que se desenvolve a metodoloxía do cálculo do período medio de pago a proveedores de administracións públicas. O período medio de pago mide o retraso no pago da débeda comercial en termos económicos,
como indicador distinto respecto ao período legal do pago establecido no contexto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, aprobado polo Real Decreto Legislativo 3/2011 do 14 de novembro e na Lei 3/2004 29 de decembro, polo que establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciales. A súa vez, o artigo 6 do Real Decreto 635 de 2014, 25 de xullo, polo que se desenvolve a metodoloxía de cálculo do período medio de pago aos provedores de administración públicas en relación á publicidade do período medio de pago a provedores, establece que as comunidades autónomas e as corporacións locais remitirán ao Ministerio de Facenda e Administración Públicas periódicamente, de acordo co que se prevé na orde HAP/2015/2012 de 1 de outubro, polo que se desenvolven as obrigas de suministro de información prevista na Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril. A información relativa ao seu período medio de pago a proveedor referido, segundo corresponda ao mes ou trimestre anterior. A vista deste precepto legal, a secretaria interventora elaborou o período medio de pago a proveedor do Concello de Meaño, correspondentes ao primeiro trimestre de 2020, ao que se lle deu acceso. E facemos un pequeno resumen. Primeiro período 2020. Ratio de operacións pagadas en días, 1,99. Importe pagado realizados, 293.134,16. Ratio de operacións pagadas, pendientes de pago, 0. Importes de pagos pendientes, 0. Período medio de pago global a proveedores trimestral en días, 1,99. Queda dado conta. Punto 10. Dar conta do informe de cumprimento durante o primeiro trimestre de 2020 dos prazos de pago das obrigas en relación co disposto na Lei 3/2014 de 29 de decembro, por que establecen as medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. O artigo 4.3 da Lei 15/2010 de 5 de xullo de modificación da Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que establecen as medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais, establece que as corporacións locais elaborarán un informe trimestral sobre o cumprimento dos prazos para o pago das obrigas previsto en dita lei, informe que debe remitirse aos órganos competentes do Ministerio de Economía e Facenda. A vista deste precepto legal, dase conta do informe conformados pola secretaria interventora tesoureira, regulados no artigo 4.3 da Lei 15/2010 de 5 de xullo da modificación da Lei 3/2004 de 29 de decembro, correspondente ao primeiro trimestre de 2020, cuxos datos máis relevantes indicamos a continuación. Pago realizado no primeiro trimestre de 2020. Período medio de pagamento, 26. Dentro do período legal, número de pagos, 328. Importe total, 204.005,91. Fora do período legal, número de pagos, 151. Importe total, 88.741. Intereses de demora pagados no período do primeiro trimestre de 2020. Número de pagamentos, intereses de demora pagados fora no período, número de pagamentos 0, importes total de intereses 0. Facturas pendientes de pagar ao final do primeiro trimestre de 2020. Período medio de pago de pagamento 0, dentro do período legal a final do trimestre. Número de operacións 5, importe 2.323,95. Fora do período legal a final do trimestre, número de pagos 0, importe 0. Queda dado conta. Dar conta do informe de Secretaría intervención sobre as solucións de acordos contrarios aos reparos formulados. En cumprimento do sinelado, dase conta do informe de Secretaria de Intervención de data 30 de 4 de 2012, do que se dou acceso de acordo cos acordos contrarios aos reparos e o resumen das principais anomalías en materia de ingresos do exercicio 2019. Queda dado conta. Dase conta do informe de resumen de resultados de controle interno do exercicio 2019.
De conformidade co disposto no artigo 37 do Real Decreto 424/2017 do 28 de abril, porque se regula o réxime xurídico de control interno das entidades do sector público local, dáse conta do informe resume o resultado de control interno elaborado con carácter anual pola Secretaria Interventora con data 30 de 4 de 2020 e ao que se lle dou acceso. Queda dado conta. Dar conta das solucións da alcaldía aprobando gastos de emerxencia. Dase conta das resolucións de data 27 de 4 de 2020 e 28 de 5 de 2020 de aprobación de gastos derivados da declaración de estado de alarma para a xestión da situación de crise sanitaria ocasionado polo COVID-2019. Como ustedes saben, con data 14 de marzo de 2020, decreta o estado de alarma para a xestión da situación da crise sanitaria ocasionada polo COVID mediante o Real Decreto 463/2020 de 4 de marzo. Esta situación conleva a necesidade das distintas administracións públicas de adopción de medidas tendentes a garantir a seguridade das persoas. Dada a necesidade de garantir a seguridade pública no termo municipal de Meaño, así como na obriga de garantir a protección dos empleados deste Concello e a vista das distintas recomendacións formuladas tanto polo Goberno da Nación como pola Xunta de Galicia en relación coa desinfección de espazos públicos e o uso de mascarillas pola población de cara a evitar a propagación e o contagio do COVID e ante o grave perigo de que este virus supón para a saúde das persoas e na medida en que estas prestacións non poidan ser realizadas directamente por este Concello por non dispor de bens ou medios, para elo a Alcaldía no exercicio das atribucións que lle confire o artigo 2.1.m da Lei de 7.1985 do 2 de abril reguladora da base de réximo local en concordancia coa disposición adicional segunda, resolveu unha serie de contratos de situación de emerxencia polo que se dotaron medidas urxentes para responder ao impacto económico do COVID-19. Estes contratos ou estes suministros están dirixidos á adquisición de mascarillas, á adquisición de produtos desinfectantes, de EPIs, á prestación de servicios desinfectantes e á adquisición de alimentos e produtos higiénicos de primeira necesidade para as persoas máis vulnerables. Hai unha aposta bastante importante, decir que nesta etapa tuvemos un incremento considerable de familias que pasaron a situación de vulnerabilidade, co cal empezamos, en tema de alimentos, tiñamos 20 algo de familias e logo estamos a día de hoxe con 40 algo. A súa vez, en tema de protección nos servicios sociales, fixemos un incremento dunha persona máis, traballador social, outra para axuda no fogar, e tamén unha persona, un auxiliar de policía. No aspecto de asuntos sociales fixemos unha aposta importante e con un incremento considerable de gasto. Decir que os gastos se están facendo por indicacións da técnica de servicios sociales, procedeuse a elaborar vales no reparto. Estes vales de alimentos son, sobre todo se hai nenos que estaban antes no comedor escolar, que estaban en situación de vulnerabilidade, se dá semanalmente. Nós temos os medios que lle fomos levar ás persoas máis vulnerables e os vales tamén nos recollían nos supermercados. Neste caso serían 3 supermercados, que sería o de Pedriñas, sería o de Laje e supermercados Arosa e Endena. Son onde están recollendo os vales de comida. Fixemos diferentes resolucións. No tema de funcionamento do Concello, pois foi cando se determinou pechar prácticamente, prestar servicios mínimos e teletraballo. Aquí quedamos sempre un servicio por unha persona por servicio e atendíase de xeito, se fora necesario, senón sempre por atención telefónica. A medida que foi evolucionando, fomos abrindo un pouquiño o Concello e tamén os servicios. Recordades que unha etapa na que o tema medio ambiente máis construcción tuvo parado durante 2 semanas. Entón, nós o que fixemos foi adaptándonos á normativa que indicaban as autoridades sanitarias. Nós e todos os concellos. Iso, pequeno resumen do que fixemos.
Continuando con os servicios sociales e con as persoas máis vulnerables, tuvemos un contacto cos 3 directores dos colexios, no cal nos facíamos a indicación das persoas ou alumnos que podían ter algún tipo de problema económico para poder ter conexión a internet, para poder seguir as tareas educativas. Fixemos un filtrado, a gran maioría tiña problemas coa conexión, non era un problema económico, e ao final, a día de hoxe, levamos repartidos 11 beneficiarios de diferentes colexios de Meaño, que son kit de conectividade de 25 gigas para que teña acceso a internet para realizar as tareas escolares mentras que dure esta situación. En referencia ao centro maiores, como vostedes todos saben, houve que pechar o centro maiores, piscinas, etc. Todos, digamos, os servicios municipais que se foron abrindo paulatinamente e que a día de hoxe ainda intentamos continuar abrindo. Según, sempre digo, según os protocolos ou a normativa que establezcan autoridades sanitarias pertinentes. No tema de maiores, o que fixemos é as persoas que así o requeriron, estamos prestando desde o día 25 de maio, estamos prestando axuda a domicilio. Hai 3. Bueno, perdón, axuda aos maiores que estaban no centro social polivalente. Os maiores que estaban vendo o centro social polivalente, ante a posibilidade de que estaba pechado, pois o que estamos facendo, as 3 persoas que estaban aí, tañe tal vez un cronograma, nunha fecha determinada, sen tempo determinada, están indo polas casas a prestarlle ese servicio. E manteneremoslo hasta que se abra o centro social polivalente. No tema de desinfección, espacios públicos, decir que desde o inicio compramos aquí no lado mascarillas nos comercios que tínhamos aquí, a farmacias, mascarillas, gel e guantes para dotar ao personal do Concello da protección individual. Se vos fixades, todo se centra en protección individual, a separación interpersonal e a higiene personal de lavado de manos. Todo se centra neses 3 bloques. Polo que nos respeta, desde o inicio de todo, compramos mascarillas, hidrogel, fomos repartindo por departamentos, dotamos ás persoas, ao personal, e hacia os veciños de Meaño, que fixemos? O que fixemos foi o seguinte: inicialmente empezamos a elaborar mascarillas de xeito altruistas, daqui a agradecer o traballo de todas as costureiras que botaron a man, chegamos a 1000 e algo, e as persoas que necesitaban mascarillas eran de tela, de moitos lavados, iban requerindo as mascarillas aquí. Chegou un momento que non tiñamos capacidade suficiente para suministrar esas mascarillas. Co cal, o Concello de Meaño máis outros concellos optamos por comprar mascarillas. Compramos 5.000 e pico de mascarillas, foi cando empezamos a repartir mascarillas porta por porta. Posteriormente, compramos tamén mascarillas para nenos, 400 e algo fixemos a cantidad de habitantes que tiñamos nun franxa de 6 a 12 anos, salíamos 400 e algo, e non nos chegaron, tuvemos que añadir 100 máis. Entonces, repartimos para toda a poboación, incluso para nenos, e finalmente adquirimos tamén outras 1000 que a Mancomunidade empezou a elaborar e logo a Mancomunidade repartía polos concellos. Entón, aprovisionámonos, nos collemos 1000 mascarillas máis, 1100 e algo, en total levamos entre as que fixemos e as que compramos unhas 8.000 e algo de mascarillas. Entón, a poboación, temos aquí en reserva mascarillas, que fixemos repartir. Dósenos unha curiosidade, que cando empezamos a repartir, a poboación non coincidía, porque a Asuntos Sociales nos botou unha man, nos facía os paquetillos, destruíamos por zonas, por parroquias, e sempre faltaban mascarillas. O sea, se tínhamos 5.000, sabemos que a poboación é de 5.272, según o IGE do 2019. E nos chegan mascarillas. Fixemos igual polos nenos, sucedeu o mismo. Chegamos en conclusión que había moita xente da cidade que estaba aquí vivindo, con nenos. Evidentemente, chegan a casa tendo nenos, en vez de nenos, ten 3 ou 4, evidentemente, suministramos a todas as persoas que estaban ali e máis os nenos que estaban ali. Por eso que repartimos mascarillas do censo establecido. Bueno, a normalidade foise retomando paulatinamente e o 18 de maio xa abrimos ao público de 8 a 3. Retomamos tamén o que é a Xunta de Goberno e tamén empezamos a abrir. Xa comento, o tema da piscina, tuvemos unha reunión de alcaldes e optamos pola opción Sanxenxo e Rebedomía Meaño de non abrila, dadas as circunstancias e o aforo que nos marcaba e a distancia interpersonal, viémolo un pouco inviable.
e optamos os 3 concellos por non abrir. No tema de campamento de verano, pois estamos contactando diferentes concellos, non se pode chamar campamento de verano, había que chamarlle conciliación para persoas que realmente necesiten ter un neno durante 2 meses de verano que estén traballando, ben sea matrimonio ou sea monoparental e que necesite traballar que desea un neno, pois estamos buscando alternativas. Non é fácil, dada os protocolos establecidos, ou ni siquiera hai protocolos, estamos publicando ahora recientemente esos protocolos. Entonces, a medida que teñamos normativa ao respecto, pois vamos aplicando e vemos que podemos facer. Repito, dos 9 concellos, ningún o ten claro. Dicir que tamén chegamos á conclusión, 9 alcaldes, de paralizar o tema das festas e das fogueiras, de optar por non dar autorización en espacios públicos. A nivel privado, que indique que dio o quere facer, para ter un registro, pero a nivel público, en plazas públicos e espacios de titularidade municipal, non dar esa opción. Non sei se me queda algo atrás. Pois queda dado conta. Punto 15. Dar conta da resolución da alcaldía. Este é o 16, Bueno, efectos de control e fiscalización da xestión dos órganos de goberno a que se refiere o artigo 22.2 da Lei 77/1985 do 2 de abril reguladora de base de réximo local, dáse conta ao pleno da relación de relacións adoptada da alcaldía no período comprendido entre o día 29 de novembro de 2019 e do 30 de xaneiro de 2020, que son as que ajuntaste, non? Son as que tendes todos. Vale. Chegouse a lista, o extracto como de costumbre, e estuveron a súa disposición e os xogos. Hoxe abríronse as que se editaron o menos. Ben, pasamos a mocións. Moción presentada por don José Manuel Las Pérez Montes como voceiro do Grupo Municipal Veciñal Meaño Independiente sobre a modificación da taxa anual do Servicio de Recollida de Lixo e outras. Paso a palabra e lea vostede. Bueno, hoxe comentamos na Comisión de Contas a moción que tal e como ven confeccionada o que pretendíamos votar, que agora mesmo leo, pois é posible que en base aos informes da secretaria non poida elaborarse desta maneira, non poda votarse desta maneira. Nós o que pretendíamos era que se sometese a votación neste pleno da Corporación do Concello de Meaño o seguinte: a modificación da taxa anual de recollida de lixo para aquelas empresas, PEMES ou persoas físicas autónomos que se viron afectados por a declaración do estado de alarma, suprimindo, bonificando ou rebaixando esta taxa nun mínimo do 50% para este ano 2020. A aplicación desta mesma medida, supresión da taxa de recollida do lixo durante o período de duración do estado de alarma para o resto dos veciños e veciñas de todo o Concello. Ademais, o estudio da eliminación de outras taxas de competencia municipal para este ano 2020, que dende a Secretaría do Concello nos debe indicar que estén vixentes, tales como as terrazas, as aplicadas en Mercadena ou calquera outra que signifique un alivio, por pequeno que sexa o tecido empresarial do noso Concello. O dito falado xa mañán na Comisión de Contas nos leva non a modificar a moción, sino a tratar de quitar un compromiso desta corporación de que para o ano 2021 se van a bonificar os recibos do lixo, da recollida de lixo para todos os veciños, incluído empresas, que estén censados e que paguen dito recibo no Concello. Os informes da Secretaría van por esa vía, porque non se pode aplicar esta bonificación no 2020, entón, pois insisto, quitar daqui o compromiso de todos os grupos para que no 2021 se aplique esta bonificación incluso si isto tuvese que ir acompañada dunha modificación da ordenanza de tributos, non, Teresa, de tributos. Bueno, de ordenanza fiscal non debe desta taxa. Exactamente. Pasaría pola modificación da ordenanza.
Entonces, votando ou non votando, nos está claro que vamos a pedir eso no próximo, no seguinte ou no seguinte pleno, cando toque, pero queremos que daqui saia o compromiso xa por parte do Grupo de Goberno e por parte do Grupo Socialista para este compromiso. Ben, eu creo que a opción da Diputación que moitos alcaldes fixeron esta consulta para ver como se podía reducir ou bonificar a taxa de basura. É dicir, non se pode aplicar a bonificación no mesmo ano, no ano de vengado, sería que ser posterior. Como hai dúbidas e os concellos non saben que aplicar, os que queren aplicar esta bonificación da taxa de basura, eu sería partidario de estudiar un modelo de modificación da ordenanza para posibles bonificacións que se poden establecer os concellos e logo coller ese modelo e aplicalo según o consenso que cheguemos do porcentaje da bonificación. Entón, hai un modelo estudiado pola Diputación e aplicar ese modelo para o ano 2021. O que está claro é que isto é unha competencia, modificar esta taxa é competencia do Concello. É posible que veña unha proposta unificada por parte da Diputación, do Oral, para todos os concellos, ou incluso da FEGAM, ou de onde poida vir. Pero, insisto, nós queremos sacar o compromiso de que aquí, que evidentemente que é cando máis se gasta por parte do Concello, pero tamén é cando peor están pasando as familias e as empresas, saíamos con ese compromiso de que se vai a rebaixar este recibo non podendo este ano po ano 21. Pero o que temos claro é que do Concello de Meaño estamos axudando e seguiremos axudando a outras persoas que teñen necesidade ao respecto no ámbito social, no ámbito económico, no ámbito laboral. É unha medida que se pode aplicar, teremos que estudiar a que porcentaxe e a partir de aí nos estaríamos pola labor de apoiar a iniciativa. Bueno, eso foi no que se quedou pola mañán na comisión, de que se iba a valorar de carácter para o ano que ven, porque non ten carácter retroactivo. Pero, bueno, quería preguntarlle á interventora algunhas cuestións, xa que, bueno, toda a axuda, como ben di o portavoz do Grupo de Meaño Independente, por pequena que sexa, benvida sexa. Cantos ingresos das terrazas tivemos en 2019 e canto se prevía no 2020? Cantos ingresos das tasas dos postos que están en Mercadena tamén tivemos en 2019? Canto se prevía tamén no 2020? E canto é a tasa anual na recollida do lixo para unha empresa ou un autónomo, bueno, é unha vivenda particular? Pero non... Dime. Si espera un ratillo, vemos, pero sin memoria non sei. Pero unha aproximación en canto... A ver, ingresos de terrazas, cero. Non do 2019, nunca se cobrou postos da praza. Ingresos por ocupación de vías con terrazas, cero, nunca. E ingreso de taxa de postos, máis ou menos, creo recordar que anda sobre 200 e algo ao mes. Máis ou menos. Pero anda por 200 e algo. A recollida do lixo, tanto para unha empresa ou un autónomo... Pois agora mesmo non lle sei o importe da tarifa, se eso collemos a ordenanza. De memoria non o sei. Non o sei. Podemos coller a ordenanza. Tienes que esperar un ratillo. Hacemos un receso. Ustedes mesmos. Pero non sei por qué. Non, máis que nada, era un pouco para, nesa línea do que proponen, saber máis ou menos canto é a recaudación que se está a facer para poder aplicar unha... A recaudación total... Bueno, Eu creo que non sei, teño eu aberto isto. Creo que a recaudación total andaba nos 40.000. 80.000, perdón, o 50% serían 40.000. Podémoslo ver que canto está previsto no orzamento, que sobe só un momento, e anda por aí. Vémoslo. A aplicación da ordenanza de terrazas, creo que incluso tú xechedes aquí nunha moción, e o seguimento a moción é cero. O sea, sigue sen aprobar e sigue estando en pesetas, creo recordar. En pesetas. Correcto. Entón, Sí, no ano 98. aquí non... Se está cobrando por as tasas de terrazas. Aquí, evidentemente, a mañá o alcalde comentaba de que xa se está facendo un gran esforzo por parte do Concello e que
se deixamos de ingresar non vamos a poder ni pagar. Estáse facendo un gran esforzo por parte do Concello, pero é cando peor están pasando as familias e peor están pasando as empresas. Seguramente unha empresa que desconten 100 euros ou 50 euros, e falo de 100 euros, que xa sería bastante, porque poucas pagarán 200 euros ao ano, penso, pero evidentemente todo axuda. O sea, non hai nada, aprobamos a eliminación do IAE, cando hai un imposto que meaño o pagarán 6 empresas. E demos un bombo tremendo cando meaño é un imposto que pagan, podome equivocar, en vez de 6, 12, unha dúcia. Entón, creo que isto é efectivo. Se son 40.000 euros que deixen de entrar nas arcas, son 40.000 euros que teñen os veciños e as empresas de meaño. Estamos facendo un esforzo, temos que actuar dentro da responsabilidade, evidentemente é un diñeiro que pode ser asumible. Estamos facendo tamén, axudando bastantes familias que a día de hoxe están traballando e non hai ingresos ou tasas, o sea, estamos facendo un esforzo bastante considerable, non só nos servicios sociales, sino tamén as familias que estamos mantendo o salario e nos están tendo en conta os seus ingresos polos servicios prestados. Non existen unhas tasas. O da basura é un tema a ter en conta, repito, estamos axudando a todos os veciños na medida posible e continuamos axudando na medida posible, dentro sempre da responsabilidade. Para finalizar, o sea, temos o compromiso por parte dos grupos. Perfecto. Perdón, neso foi no que se quedou pola mañá. E o ratificamos no pleno, que é o órgano que ten que ratificalo, non? Que hai que saber é que ratificamos, A proposta en sí, tal como estaba presentada... No, aquí non hai ninguna votación. Nos pedimos un compromiso por parte dos grupos. Sí. No, aquí non vamos a votar nada. Nos mesmos estamos dicindo de non votar. Nos asumimos o compromiso para chegar a un acordo e ver que porcentaje de bonificación chegamos ao basura que afecta a todos os veciños de Meaño. Pois nada máis. Vale. Moción presentada por Manuel Radio Viña como voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista Español sobre a creación dun plan para reducir a fenda digital, laboral e educativa. Tiña apagado tamén. Repito. Sí. Perdón. Moción presentada por don Manuel Radio Viña como voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista Obrero Español sobre a creación dun plan para reducir a fenda digital, laboral e educativa. Cando queira proceda. A moción presentada por esta agrupación está referida á creación dun plan para reducir a fenda digital, laboral e educativa. Leo a moción e o punto principal que se pide. A presente moción ten por obxecto a mellora da rede digital do Concello de Meaño para que a poboación adulta poida desempeñar de maneira axeitada o teletraballo e os estudantes, as tarefas educativas. O confinamento polo COVID-19 puxo a proba a capacidade de resposta das empresas, dos autónomos e do sistema educativo. Correspóndelle ás institucións públicas nacionais, autonómicas e municipais velar pola igualdade de oportunidades e a compensación de desigualdades da poboación, no noso caso da veciñanza de Meaño. Esta pandemia demostrou aínda máis claramente o que ven denunciando a Agrupación Socialista de Meaño desde fai anos, o precario da nosa rede digital e a dificultade dos nosos veciños e veciñas para conseguir unha rede con capacidade potente e veloz. Unha mostra disto foi o feito de que a alcaldía, segundo publicado nos medios de comunicación, e que nos acaba de confirmar agora cando dou conta, realizou a entrega e reparto de apuntes e deberes entre os alumnos, seguindo as indicacións dos colexios e do instituto, ademais de exercicios aos usuarios do centro social. Resulta innegable que a fenda digital se está a converter nunha fenda social contra a que temos a obriga de loitar, tanto a nivel de recursos como de capacitación. A estas alturas está claro que debemos convivir coa probabilidade de un rebrote do COVID-19 ou a aparición de outro tipo de ameaza que obriga a un cambio no contorno laboral e educativo, con todo o que elo implica. Por todo anteriormente exposto, a agrupación, o Grupo Municipal PSDG-PSOE propoña ao Pleno do Concello de Meaño para o seu debate e adopción se procede o seguinte. 1. Instar a Xunta de Galicia a aprobar un plan para reducir a fenda digital no marco das súas competencias autonómicas que axude a compensar as desigualdades entre a poboación de Meaño no que se inclúan, entre outros,
medidas para que as familias accedan á obtención de dispositivos persoais con conexión á rede. A posta en marcha de accións de formación digital para capacitar a nosa veciñanza. Como ben saben, durante este confinamento houve bastantes inconvenientes para poder facer chegar aos nenos, nenas, as actividades extraescolares. Escolares, perdón. Tamén sucede o mesmo coa presencia de dispositivos e de recursos, como é internet, no caso da rede, dispositivos digitais. A Xunta, para algunhas etapas, como por exemplo secundaria, puxo a disposición 1000 ordenadores para toda Galicia. Unha boa iniciativa, pero moi escasa en canto a materia educativa se refire. Non podemos olvidar que moitos pais e nais de familia tiveron que teletraballar dende os seus fogares e non dispuxeron dunha rede veloz con capacidade e potente. Todo isto está claro que provocará unha gran fenda social, provocando, como dixemos antes, desigualdades laborais. Por iso solicitamos que se inste á Xunta de Galicia para que realice formación para a veciñanza, dote dunha boa rede, como comentábamos, e medios, xa que é posible que se produza un novo rebrote, como así indican os expertos sanitarios. Todo apunta que un posible rebrote, o primeiro, podría ser na segunda quincena de xullo, como así nos lo fixo saber o noso presidente da Xunta. Por outra banda, buscamos que os nosos veciños de Meaño teñan tamén mellores condicións, xa que queremos ler, de novo, como seguinte, non queremos volver a ler os seguintes noticias do Goberno da Xunta de Galicia e do seu presidente dicindo cousas como: el Gobierno destinará 2.000 millones de euros a fondo perdido, las comunidades no tendrán que devolverlo, para que las regiones puedan hacer frente a la reapertura de los centros educativos en septiembre. Ao que o noso presidente da Xunta dixo: solo houve unha voz discordante, la del presidente gallego Alberto Núñez Feijóo, que pidió libertad para destinar esta partida educativa a outros fines. O que pretendemos con esta moción, como acabamos de indicar, é que esa fenda social e digital, sobre todo, non se convirta nunha fenda social, que o vai a ser. Se temos un posible rebrote, pois teremos que estar dotados de medidas, de recursos, e estamos contentos pola labor que se fixo desde o Concello para axudar aos rapaces e as familias, pero creo que temos que estar ben preparados para unha posible reaparición de saber que. Se pode ser COVID, se pode ser unha mutación do virus, non sabemos. Esperemos que teñamos o antes posible ou ben un fármaco ou ben unha vacuna para que nos dé un pouco de seguridade a todas as persoas a nivel mundial. Referente ao tema educativo, como dixen antes, tuve un contacto cos 3 directores, repartimos apuntes aos alumnos que nos indicaron, repartimos ordenadores, propiedade deles, non nosos, a persoas que nos indicaron, e as persoas que tiñan problemas económicos para facer as labores educativas, pois repartimoslle kits. Referente á nosa parte do Concello, dicir que aquí nas instalacións xa temos fibra óptica, estamos facendo unhas instalacións dentro bastante importantes, ben equipos, compramos un armario rack, estamos centralizado todo o tema de fibra óptica e todo internet, porque estaba bastante anticuado, e entonces xa temos aumento de velocidade e no tema informático de internet vamos a ter solventado prácticamente nunha semana. A nivel veciños, dicir que en Dena hai unha operadora máis que está instalando fibra óptica, está chegando xa a zona do Coirón, entón aí xa tería 3 operadores para poder conectar, digamos, 3 ofertas de 3 operadoras. Sería no núcleo urbano. Todo o Concello de Meaño, tuvemos varias chamadas con Telefónica, bastante contactos. Se ustedes observan, estánse cambiando cento e largos de postes, estánse facendo tendido fibra óptica, hai tramos que ao mellor quedan sin facer porque algún propietario por algún motivo non deixa pasar a fibra óptica, e en xeral fago un resumen, este actualizado, de como estaría o tendido de fibra óptica a día de hoxe no Concello. Finalizado está Ameiró, Dadín, Morouzos, Lores, Ascobas, Bayuca, Pazos, Brollón, Xilo, Centroli, Altamira, Coirón, Iglesia, Beriquín, Paradela, Abouza e Iglesia. Despliegue para 2020, todos que vou ler agora van a ser despliegue para 2020. Sería o Outeiro,
O Castro, Vilareis, Os Agros, Canle, Cubela, Río da Vila, San Mauro, Solda, Trubesquido, Cristimil, Padenda de Baixo, Paza do Monte, Pedras Roivas, Tanoira, Xis, Quintáns, Souto, Vilariño, Carballoso, O Castro, Eiravedra, Ganón, Picón, Valdamor e Vilaxuega. Unha empresa que nos demandaba a conexión era Paco e Lola, pois tiñan a conexión en Valdamor e desde ali xa a semana pasada xa conectaron para esa empresa. Eu creo que ten que ser unha labor de todos, a nivel local, a nivel de xunta, a nivel de diputación, e cooperar entre todos. E o tema do teletraballo veu para quedarse, vai haber un novo modelo de xestión ou de traballar, e logo que temos que facer entre todos poñer os medios necesarios para que todo o mundo teña os mesmos recursos e as mesmas posibilidades. Co cal estamos, nosa parte, estamos totalmente de acordo. Vostedes, algo que comentar? Que estamos de acordo, que é necesario, que a inversión por parte das institucións públicas nestos sempre se queda corta. Parece mentira que no 2020 estemos falando de falta de conexión en fogares, e incluso en tramos urbanos como Dena. A Xunta abreu líneas dedicadas a PEMES e autónomos, debería haber líneas dedicadas a particulares, e desde o Concello pelear por formar, porque teñamos logo conexión, se non temos acceso a tecnoloxía, aos equipos, ou a formación para poder usalos, mal vamos. Entón, pois neso non somos especialmente un exemplo, non meaño, senón, non sei se decir España, vale? Pero esperemos irnos poñendo o carro da tecnoloxía desta nova realidade. O que existe claro que as novas xeneracións están moito máis avanzadas que a nós con respecto ás novas tecnoloxías, e onde vamos a ter problemas é a partir dunha certa idade, que aí adaptarnos habrá que facer cursos de formación ou algo para que poidan facelo. Se ustedes van a entidades bancarias, ven que cada vez máis coller diñeiro efectivo é complicado, van a ter que utilizar tarxetas, por poñer un exemplo. Se usted quere na Seguridade Social ou quere ir á Facenda, pois ten que facer todos os trámites electrónicamente, vía electrónica, sede electrónica, e os concellos pasen o mesmo. Creo que estamos todos de acordo coa moción. Procedemos á votación? Votos a favor? Unanimidade, non? Alguna pregunta? Este é extraordinario, non? Podese meter rogo a preguntas ou non? Ou deixámoslo para Julio? Rogo a preguntas. Onde ten? Ah, vale. Rogo a preguntas ao respecto? Sí. Muchas gracias por eso. Pois pasa. Sí, cando queiran, empezo. Procedemos entonces. Vale. Proceda. Ben, vou empezar primeiro polos rogos. Vou ler un rogo que presentamos por escrito. Evidentemente non trouxemos en papel, supoño que vostedes o terán, porque polas circunstancias que estamos pasando, pois estaba metido por rexistro, así que aí está perfectamente visible para todos. Rogo do Grupo Municipal Socialista do Concello de Meaño, a través do seu voceiro do Manuel Radio Ouviña. En pasados plenos vimos reiterando a necesidade de dotar de máis vixilancia os arredores de Mercadena. Concretamente, no pasado pleno 31 de xaneiro informamos aos membros da corporación que numerosos vehículos aparcaban de forma inapropiada pola rúa que leva ao lugar da iglesia. O grupo de goberno, en varias ocasións, respondeunos que este suceso remataría ao poñerse en funcionamento o aparcamento do centro de Dena, pero despois da súa inauguración segue existindo o mesmo problema. Ademais de causar un taponamento na circulación dos vehículos nese cruce, os viandantes teñen que camiñar pola carretera co perigo de sufrir un atropelo. Bueno, a continuación temos aquí unhas imaxes que non podemos ensinar, evidentemente, pero vemos como os coches están aparcados tanto a un lado como a outro e non hai nin paso nin sitio para que poidan pasar os viandantes. E están aparcados, evidentemente, nunha zona onde non deberían estar. Polo que formulamos o seguinte rogo: máis vixilancia policial e sinalizar correctamente as zonas amarelas, aplicándoas aos dous lados da carretera, evitando así a acumulación de vehículos aparcados indebidamente. Ese queda dito o rogo. Contesto. Sí, sí. Se vostede pode observar,
Hai unha línea amarilla nun dos lados que estuvemos pintando estes días, pero, bueno, por temas meteorolóxicos e por outros temas non continuamos. Quedanos pendiente de rematar de pintar esa línea, que está a Ceo Bartolo, e ahora pintar no lado contrario, que o propietario do establecemento de hostelería tamén nos solicitou. Entonces, próximamente vamos a facer o pintado a ambos lados. Sobre todo sería convinte que se concienciaran os usuarios de que non se debe aparcar, máis que nada porque entorpece moitas veces o tráfico, tendo a escasos metros un aparcamento non é o mellor máis vixiancia, máis sinais, o que faga falta. E curiosamente eu falei co propietario do establecemento de hostelería e dice que ele permite que dentro ten un aparcamento moi grande, permite que eses vehículos aparquen dentro, e en cambio non o fan. A ver, a que se analiza lo mellor. Reincidimos en que se pinte un stop, xa que se está moi cerca dali, pois xa se pode aproveitar unha sinal de stop que xa o pedimos no anterior pleno no cruce de Premedeirín, en Dena. Tamén rogamos que se revisen as farolas de Axís. Pedimos que se teñan en conta os reparos sinalados pola Secretaría de Intervención no seu informe do punto número 11 da orde do día, e que a partir de agora se trate de adoptar as medidas necesarias para facer as adxudicacións aos proveedores seguindo os procedementos axeitados e con todos os informes pertinentes. Rogamos que se publicite con máis anterioridade e maior profusión calquera noticia que saia na páxina web do Concello. Por exemplo, os días 9 e 10 de xuño estivo o autobús da doazón de San Emeaño e publicouse tal noticia o día 8 de xuño. Creo que temos que ter sempre un marxe de maniobra. En relación con isto que acabo de comentar, e xa o comentou vostede previamente, non sei se no punto 13 ou 14, é de pouco recibo ter que enterarnos polo periódico de que Meaño non abrirá a piscina municipal e ainda non está publicitado na página web do Concello de Meaño. Entón, os usuarios creo que deberían de saberlo, as familias deberían de saber, porque cando se tomou esa decisión, non só a través dos medios de comunicación que non son oficiais, concretamente do Concello de Meaño. Rogamos que, ante un posible rebrote do coronavirus, a ruta de senderismo do Padre Sarmiento se destine só para os viandantes e se desvíe os ciclistas pola carretera, que circula paralela, posto que agora hai moita aglomeración entre ciclistas e viandantes, pois moitas veces faise dificultosa a súa camiñar por esta senda. Vostede sabe que durante 3 fins de semana cortamos o tráfico desde a carretera principal hacia os Pasales, e que fai Y, desde Xeixeños hasta outra vez o Pasales. Inicialmente tuvo bastante éxito, logo a medida que as persoas podían ir ás playas, pois se estaba bo día tendía a ir para a playa. Entón optamos por non continuar con ese peche. Pero funcionou bastante ben. Iso que dá é tranquilidade, a separación interpersonal, as familias cos nenos podían andar en bicicleta, patinete, camiñar con total tranquilidade. Tiñan seguridade viaria e peonía. Nós aquí no Rogo non vimos a recriminada, faltaría máis. O que vimos a dicir é que consideramos que se hai tanta abundancia de ciclistas, se hai tanta abundancia de peatóns, pois evidentemente non se garda ni a distancia. A persoa que vai camiñando ten que estar pendente se ven unha persoa en bicicleta ou que sexa. Creo que ao mellor poderíase facer este desvío. Evidentemente non estamos para nada en contra da medida que se tomou desde o equipo de goberno, desde a alcaldía. Na nova normalidade, ao igual que nas fases precedentes, as medidas de higiene deben extremarse ao máximo, na medida das posibilidades, evidentemente. De maneira reiterada, os usuarios do caixeiro automático da entidade bancaria CaixaBank, en Dena, veñen padecendo certa flexibilidade na limpeza do mesmo. Papéis tirados, guantes polo chan, a papeleira chea, que se ven en parte é responsabilidade dos propios usuarios, creemos que tamén en parte é responsabilidade da entidade, polo que lle rogamos á alcaldía que anime a entidade a extremar a higiene, protexendo os seus clientes e coidando a imaxe do contorno, porque, por desgracia,
eso de ver as mascarillas, os guantes, tirar no chan, pois se estamos intentando cubrirnos as espaldas e coidar a nosa saúde dun virus e estamos contaminando, non ten moito sentido. Ata aquí os rogos, vou pasar ás preguntas, non sei se me quere contestar algo máis. É dicir que, bueno, nos que tomamos as iniciativas de desinfección, sobre todo unha vez a semana dos núcleos urbanos, e todos os días estamos desinfectando hasta o día de hoxe as zonas de maior concurrencia. Tamén facíamos a limpieza. Evidentemente, as entidades financieras en debería de todos os días habrían uns días alternos pola semana co que obligaba a aglomeración de personas en ese día determinados. E, evidentemente, facer un chamamento á responsabilidade individual e colectiva das persoas para que utilicen papeleras ou que poña alguna papeleira máis, que poña alguna problema máis. O que está claro é que as imaxes en sí que se nos fixeron chegar son bastante, bueno, pouco cívicas. En canto ás preguntas, pódenos explicar como foi o proceso da situación da empregada de atención no fogar tras dar positivo no COVID-19? Que actuación se levaron a cabo, tanto cos seus compañeiros como usuarios que atendía esta persoa? Ben, unha persona de axuda a domicilio, concretamente da empresa privada, que tiña gripe, foi ao médico e logo posteriormente nos notificaron que quedou positivo. Daquela facer unha proba tardaba moito, non é como agora que che fan a proba do PCR ou do que sea, rápido. Daquela non, había unha lista de espera e tal. No momento que se dou positivo, hai un protocolo a Xunta de Galicia específico para servicios sociales, políticas sociales. Aplicouse o protocolo, as persoas que tuveron contacto pasaron a cuarentena e as 3 familias que se atendían, as 3 viviendas que se atendían, puxemos contacto con elas e ofrecemos unha empresa especializada de desinfección. E procedemos á desinfección e iso é o protocolo que seguimos. Repito, unha vez que pasa dá positivo, xa a autoridade sanitaria se encarga desa persona. Xa non é competencia do Concello. Eles controlan a situación, fan o seguimiento, se nos chamámosla, que tal está, pero foi unha cuarentena no seu domicilio, tuvo algo de fiebre, pero non fora algo do común. Logo, posteriormente, fixeron de Asuntos Sociales, fixeron a prueba diferentes personas, ben polo azar, pola Xunta de Galicia ou así, e todos deron negativos. Cantos membros desta corporación do Pleno de Meaño acceden á sede electrónica do Concello? Podemos saberlo? Porque creemos que hai que empezar a digitalizarse, máis que nada porque estamos ante a situación que estamos a vivir, e deixarnos de mandar por correo electrónico información, máis que nada porque xa creo que as administrativas están... Que? Por cortesía, sí, pero xa, se nos estamos queixando de que os administrativos ou na túa persona estás hasta arriba de traballo, pois creo que se temos unha sede electrónica que nos permite ese traballo, pois evidentemente hai que facelo. No noso grupo eran todos. Ahora sí, fora un tema da firma electrónica, ahora teñen todos. No noso tamén? Bueno, pois entonces... Pero se pode mandar ao correo electrónico tamén será a veces, o certificado digital non está a veces en todos os dispositivos que usamos. Lola dice que sí, que prefiere. Ok. Ah, a mí me da igual. Prefiero que me envíe un correo, pero a mí me da igual. Bueno, hai que familiarizarse con novas tendencias. sí, o que me decíamos antes, a novas xeracións non teñen problema ningún, están moi adaptadas a novas tecnoloxías. Por mayores é máis complicado. A veces ten instalado no ordenador da casa, na nota oficina, no móvil, ou algo así, echas o correo e tamén está. Alguna pregunta máis? Sí. Houbo visitas dos técnicos que revisan as mesas electorais. Saiu a noticia de que se iban a revisar mesas electorais, en que estado, e queríamos saber tamén que medidas se van a tomar, se é que visitaron o Concello de Meaño. Sí, efectivamente, nombraron unha persona, pasou por aquí e nos, con anterioridade, habíamos decidido, da circunstancia de unha Casa de Cultura, propoñer o pabellón de Dena para as 3 mesas de Dena, a de Meaño, dadas as circunstancias e a situación do espacio tan reducido, pois o pabellón de Meaño e no de Xil tamén. O sea, propuxemos os 3 pabellóns, neste caso, para a mesa de Xil facer un pabellón de Xil, as 3 mesas de Dena no pabellón de Coirón e a mesa de Meaño no pabellón de aquí de Meaño. Propuxo o Concello ou propuxo non os técnicos? Inicialmente propuxémoslo nós. E os técnicos que dixeron? Inicialmente, sí. Vale. Cal é o número de desempregados antes do COVID-19 no Concello de Meaño? En canto incrementou o número de parados debido á presenza deste virus?
Pois teño que mirar os datos. Estaba falando de 300 e algo, agora non está no 400 e algo. Non podo dar o dato con seguridade, teño que velo. E cantos ERTEs houbo neste Concello? Pois é un dato que tampouco non sei. O sea, empresas ou pequenas empresas que tiveron que pechar por non levar a cabo esa O actividade? que é hostelería e comercio, prácticamente todos. Por lo menos inicialmente. Agora están abrindo de xeito palotina, pero non teño ese dato. Podo conseguilo, pero non teño. Pero podería non lo pasar, non? Se o consigo, paso sin problema ningún. Hombre, era conveniente que o conseguir. Cantos autónomos do noso Concello tiveron que parar a súa actividade, bueno, como lle decía, debido ao COVID? Unha cousa é pechar e outra cousa é parar momentaneamente e volver a reabrir. A ver, repito, donde máis afectou foi a hostelería, que agora están prácticamente abertos todos, as cafeterías, e restaurantes están abertos todos, e comercio, que prácticamente, que eu recordo así, menos, estou pensando, menos un ou dous, están abertos todos. Vale. Desde a etapa inicial hasta ahora, actual. Durante o confinamento, o Goberno Central, cos seus ministros de Facenda, de Economía, xunto co presidente do Goberno, reunirse co presidente da Federación Española de Municipios e Provincias. Vou dicir entre comillas, porque non se fixo oficial aínda, aprobouse que se fixera uso do remanente. Fixose aquí uso do remanente? Non. En ningún momento se tiña en mente utilizalo ou utilizouse as partidas que había e xa foi suficiente? De momento, estamos utilizando a subvención que nos dou Diputación para estes gastos de emerxencia, que no Concello de Meaños foron 17.800 e algo. Vale. Foron suficientes? De momento, sí. Tense en mente A ver como no futuro evoluciona utilizar o remanente ou o non? tema. Pero teñes en mente utilizar o remanente no caso Hombre, de que... si é preciso, sí. Vale. De momento, xa lle digo, estáse utilizando ben as bolsas de vinculación, porque a habilitación que permiteu, pois non recordo que real decreto é, dos que regulan o estado de alarma, que permiteu a utilización do superávit presupuestario para gastos de servicios sociales que inicialmente viña para investimento, pero bueno, tamén é para actividades, o sea, pode ser por capítulo 6 e capítulo 2 de gastos de servicios sociales especificamente, nada ten que ver con a salubridade, o sea, nada teria que ver nin cos mascarillas, nin cos roipis, non, solo para temas de servicios sociais. Permitía un porcentaxe que era o 20%, pero nós de momento estamos financiando con cargo á vinculación e tamén con cargo á axuda que nos dou Diputación, que concretamente a destinamos, hai un expediente de generación de crédito, é unha das resolucións que vai por aí, destinouse para financiar pois a contratación desta persoa para reforzar os servicios sociales ou de a traballadora social, un auxiliar de axuda no fogar e a compra de alimentos e material de emerxencia social, aos alimentos e os kits de conectividade. Ou que xurda nese ámbito social. E para estas familias que comentou antes que se aumentou de 20 tantas a 40 tantas, tamén se botou man dese tipo de axudas? A ver, Polo que digo, polo que está a axuda dicindo. que se dá de alimentos é en vales. Bueno, fai a solicitud, valoro a traballadora social, propón, pois, efectivamente, se esa familia poden ir a unha situación de vulnerabilidade e inclúyese na relación de vales que se otorgan pois ás familias mensualmente e se teñen nenos a cargos semanalmente. Entonces, o que se fai é adquires dáselle os vales, van directamente ao supermercado, retiran a compra que elaboran desde servicios sociais e eles nos facturan a nós. Entonces, e agora mismo pois xa levamos un gasto considerable. Diputación, saben que nos daban unha axuda para emerxencia social, que era de 7.000 euros, está agora mismo xa bastante superada. Entonces, suplementamos, generamos crédito con esa outra subvención que nos deron extraordinaria, que podía dedicarse tamén a EPIs, a desinfección, pero destinámosla basicamente a reforzar o servicio de axuda, o servicio de personal, porque houve moitas máis demandas de necesidades que había que evaluar e tal, e, sobre todo, tema de alimentos. Casi todos os concellos ten unha situación similar, un incremento considerable de personal vulnerable.
Estamos 42 e subindo. O último dato que teño, sí. Que resultados houbo tras a peatonalización dos pasales durante as franxas nas que os usuarios podían sair a pasear? Comentaba antes que resultou, pero houbo algúns incidentes? Foi... Non, a ver, do noso punto de vista foi totalmente un éxito. Foi totalmente un éxito. E unha vez que a xente xa se podía pasar ao seguinte concello e da zona de playa ao mesmo tempo, evidentemente, tendía a ir para a zona avanzada, vamos a ser sinceros, pero inicialmente tuvo moitísimos, foi o problema que era. Vale. Puxéronse multas por incumprir as normas nas diferentes fases? Cantas? Se as houbo, por qué? Recoñezco advertencias, pero constancia de sancións. Recoñezco advertencias, pero sancións en sí non teño coñecemento ao respecto de sancións por incumprimento. Agradecer o comportamento desde aquí, o comportamento dos veciños, tanto o seu comportamento, colaboración. O sea que non houbo, en principio... Que eu sepa, non teño constancia de sanción. Vale. As advertencias, imagínome, que serían pola gravidade. Intuyo que sí. Quero pensar. Como vai a creación de RPT? Aquí a empresa que nos pide un... Estaba adjudicada, a empresa son de Santiago, entón solicitaron unha prórroga porque tiñan que ter entregado os traballos se non houbera a suspensión do COVID en torno Semana Santa habíamos que acordado. Semana Santa compromiso, pero bueno, tiñan, non sei se recordo os 4 e 6 meses de execución. Entonces solicitaron no período de suspensión unha prórroga e concedese unha prórroga. Agora terán que estar a punto, supongo. É conveniente porque se estivese feita, pois evitaríanse, por exemplo, facer reparos, como se nos puxo aquí, de limpiadoras para os coidadores, profesores de escola municipal, mestres de escola tamén de música, fisioterapeutas, consexos de centro social. Sería conveniente poder tela, como vostede dixo, a ver se neste ano poderíamos tela. A intención é esa. Como está o adecentemento das beirarrúas e dos beirais en todo o Concello? A ver, aí, durante unha etapa, todos os concellos estuvemos parados, construción tamén. Logo arrancamos dun xeito bastante potente, botamos man de dúas empresas, que contratamos a dúas empresas para contar a man, estamos en menos controlado. Onte, hoxe, empezaron máis personal, entón temos 14, entón agora xa vimos ya dar moito máis rápido. Na Mancomunidade tamén van reforzar con 3 personas máis, outra cuadrilla máis, porque vostedes teñan en conta que todos os concellos estaban na mesma situación. Nós non temos moita extensión, pero hai concellos con doble extensión ou 3 veces máis extensión que nós e están pasando fatal. Ainda que boten man de empresas privadas non dan feito. E este ano choveu moito, ao ver o calor, ao vir o sol, pois a erva crece moitísimo. Pero máis ou menos a situación está controlada, algúns viales así que nos queda pendiente, pero ben, nunha semana, 2 semanas deberían estar todas as parroquias feitas. Vale. A titularidade da PO 550 é da Xunta ou do Concello? É da Xunta. É da Xunta. Entón, a competencia do seu mantemento, das beirarrúas, do mobiliario e da contorna será tamén da Xunta ou é do Concello? Vostede vai se referir aos semáforos, non? Non necesariamente. Vale. Aí nós temos un convenio con tema de tráfico para tramos de diferentes tramos para gestionar o noso tema de tráfico. A 550 eu entendo que é da Xunta de Galicia, se refire aos semáforos temos unha avería moi importante que para solventar estamos tirando a Xunta, ele dice que na competencia deles, nós decimos que sí, nós temos competencia dos semáforos de mantenimiento, pero a avería é bastante grave, supón unha inversión bastante grande, a centralita non vale tal como está, e de feito temos semáforos provisionales que estamos cambiando de batería, que levamos así unha semana e algo, creo recordar. É que este para ali, para aquí, chegounos que unha veciña do noso concello reclama danos causados á súa persoa tras unha caída provocada polo mal estado no que se atopaba a beirarrúa. O verán pasado, no 2019. A primeira resposta do Concello foi únicamente verbal, para remitila á Xunta, pero estes afirman que as beirarrúas son competencia municipal e que debería recibir unha resposta escrita por parte do Concello.
como é posible que haxa este lío, se é competencia dun. De feito, acabamos de aprobar agora aquí un proxecto para rematar o adecentamento dunha carretera onde vai ser competencia do Concello, sendo da Diputación, o seu mantemento. Entón, neste caso, o mantemento estamos facendo nós, as aceras todas estamos facendo o noso mantenimiento, todas. Pero entón, se o remiten a Xunta, se non se A ver, pola lei de estradas, sí, que pola lei de estradas, en teoría, o mantenimento correspondelles a eles. Despois se lle traslado e eles contestaron, a verdad que non sei, levo unha compañeira e non sei cal é o caso, pero non sei exactamente o que contestou a Estradas, a verdad que non sei. Poderíamos saber cos informes que haxa, poderíamos ter acceso a eles, non? Sí, sí. Poderíanos remitir, porque, bueno, é un ano, este tira afloxa, pois, evidentemente, que un mande a Xunta, que a Xunta diga non, queda competencia do Concello, despois sabemos que o mantemento que sempre fai o Concello, pois creo que se lle debería de dar unha explicación e unha saída e non marear aos veciños. Fai meses comezaron a reformar a fonte da Lagara en Simes, pero actualmente está sen acabar a súa reforma e sen limpiar. Teñen pensado acabala, non? A ver, o tema das fontes, hai algunhas fontes lavadeiros que estamos xa reformando ou limpiando. Fixemos algunhas en Padrenda, próximamente facemos unha, en Covas dúas, en Simes fixemos algunhas, e temos que ir por tramos, temos que ir por tramos. Primeiro vamos a ir a limpieza, depois os lavadeiros e fontes. Primeiro limpeza, despois... Sí. Vale. Falaba antes de que os campamentos que está esperando, a ver, buscar unha maneira máis de como buscar a concilia dos pais... Pois por hacerse un protocolo da Xunta, non? Quero recordar. Publicitouse xa isto que acaba de decir vostede aquí no pleno, en algún medio... Non, porque realmente... porque non é nada claro. Estamos falando entre os alcaldes e tampouco non teñe nada claro. E xa mañá ainda falei con un, concretamente non sabe. O que sí sabemos que o formato de campamento ese non vai a cuajar este ano. Temos que buscar un formato de Pero vai conciliación. haber campamentos. Estamos en ello. Que se lle pode chamar campamentos ou que antes era un campamento. Non vai haber. Estamos buscando unha solución de concilia. Pero a idea sigue adiante, non? Estamos dándolle forma. Se podemos darlle forma. Esperemos que se publicite mellor e con máis antelación que outras noticias. Remato a miña intervención dándolle a noraboa ao grupo de goberno de que acollera a idea de gravar os plenos que nós trouxemos aquí, xa fai meses, para buscar a maior transparencia, que polo menos quede grabado que cada un di, pero tamén teño que dicirlles desde a agrupación que a través de Gestiona Comunica podríase levar a cabo perfectamente este pleno telemáticamente. É dicir, sabemos que hai persoas que ainda non teñen un dominio das novas tecnoloxías, pero é o que nos queda por diante e temos que adaptarnos, porque esta situación de ter aquí os concelleiros sentados sin un respaldo, nin, mellor dito, unha mesa onde poder escribir, pois é un pouco precario para ser o século XXI. Creo que hai que buscar outras maneiras e recórdolles que trouxemos aquí unha moción hoxe polo da Fenda Social, esperemos que, e da Fenda Digital, esperemos que isto non avance, que en próximos plenos teñamos unha solución que sexa máis... que a todos nos poida convencer, e xa que temos un convenio adherido a Gestiona Comunicas, pois gustaríanos que se fixese efectivo. Xa que ademais dixo vostede que se está reforzando a rede, que se está comprando, pois... Si, estamos facendo unha reforma interior. Pois adiante cos cursos para... Quero entender que vostede propón unha videoconferencia. Sí, porque non sabemos no futuro, coa incerteza que pode pasar, que ao mellor nin sequera podremos estar así sentados. Entón, vamos a ser máis optimistas. Vamos a ser optimistas, pero tamén temos que poñernos... Que sabe canto antes un fármaco ou unha vacuna. Sí, a ver, os tempos non os marcamos nós. Efectivamente, evidentemente. Pola nosa parte, está todo. Moitas gracias por esa intervención. Vostede, por vocero. Ben. No período do estado de alarma procedeuse por parte do Concello de maneira acertada a un reparto de mascarillas á veciñanza. Como se aseguraron de que estas mascarillas chegaban a todos os veciños? En un segundo reparto a todos os nenos e nenas do Concello. Desde Asuntos Sociales collemos o censo e fomos, dentro de cada parroquia, fomos por lugares.
collemos 4 ou 5 personas dese lugar, botarnos unha man e conocían as casas perfectamente. Entón, todas as personas que había ali, se había demais, nos pedían e lle dábamos. Nadie quedou sin mascarilla nese aspecto. Perfecto. De todas maneiras, me di que se empregou o censo. Sí, inicialmente sí, para saber, o sea, tes que ir, nos íbamos con bolsas xa preparadas con antelación, unha bolsas do Concello, e logo íbamos metido con bolsas. En principio metemos dúas, non? Creo que metemos dúas para que fora máis rápido, e logo despois, se eran 4, pois collemos 2 bolsas para dinamizar. E foron xente do lugar ou desa zona e controlaba perfectamente as familias e as casas. A situación é extraordinaria, pero... E a súa vez, puxemos nos redes sociales se de alguén tiña coñecemento ao respecto que algunha familia ou algunha casa quedara atrás, que chamara ao Concello, como así sucedeu. E ainda así sucedeu que ao mellor non estaban ou deixouse no buzón, e se alguén quería máis, pois chamou ao Concello e entregáronse posteriormente máis unidades. Entón, di que repartiron colaboradores, veciños e Sí, tal. colaboramos todos. Vale, de todas maneiras, vostede que di que se empregou o censo, nós en algunha resolución non temos acceso a cambios de empadronamento. O censo non sei se é un elemento... Imagino que sería o número do censo. Si o número que son, por lugares. Non, nome, apellido. Estamos coa No, aquí protección... había números. Estamos coa protección de datos para No, moitas censo entregou, historias. pero a dice asociar- para facer datos deso. De asuntos sociales o que se fixo foi tantos habitantes de aquí, no lugar de, non sei, Badamor, 8 veciños. Entonces íbamos así clasificado, levamos unha bolsa, nadie levou o censo. Vale. Nadie levou o censo. Debido a algunha queixa recibida por algún veciño, bueno, algún destes rogos e preguntas se van a solapar un pouco con algunha das cousas que dixo Manuel, pero como logo ya as paso tal cual a Teresa. Vale. Debido a algunha queixa recibida por algún veciño sobre a consideración ou non de vial de titularidade municipal, e dado de que, como se dixo nun pleno anterior, existe un rexistro ou inventario de viais públicos de titularidade municipal actualizado, cando podemos consultalo? Temos que formular algunha petición para consultalo? Ese plano, non? Ben. Plano xa. Eu teño un... Sí, eso, collelo, velo. Perfecto. Sin problema ningún. Temos tamén algunhas queixas recibidas por a falta de limpeza en numerosas pistas, lavadoiros e fontes do Concello, sobre todo as que non están en vías principais. Xa se explicou hai un rato. Van a contestar dende o Concello a alegación presentada polo noso grupo respecto da modificación do Pexón? Non sei se están contestadas, algunos, non? Temos que ver. O procedimento do Peixós foi estar a exposición, remiteuse á Xunta para que fixera as consultas de referencia que establece a Lei do Solo, e no intre, que de momento foronnos pasando aisladamente informes de algunhas consellerías ou de algúns departamentos determinados, pero o procedimento é que a consellería que leva urbanismo, a consellería de infraestructuras, agora mesmo se tal nos pase o informe general coa anexión de todos os informes sectoriales de cada unha das administracións que foi aportando o seu informe. Nese intre pasaráselle ao equipo redactor e o equipo redactor ten que contestar todas as alegacións, ou observalas, contemplalas, estudialas, informar se son viables ou non viables, todas as alegacións, máis darlle resposta ás observacións que lle poñan nos informes. Vale. Como van a correr os prazos e o trámite? O trámite xa me comenta, os prazos? Os prazos, tuvo interrumpido, todos os prazos administrativos estiveron interrumpidos, entonces, desde que se reabreu os prazos, pois, o prazo que se establece, creo que non sei se son 2 ou 3 meses, a Consellería tenos que reenviar todos estes informes, e desde que se reanudou non levaba consumido moito prazo, non sei agora o prazo que quedaría desde que se reabriron os, pois valga a redundancia, o prazo, pero bueno, os prazos son... Vale. Foi trasladada polo Concello a aprobación por este pleno da petición de actuación na estrada PO 303? Estar aquí. Sí, refírese á moción de mellorar a tramo de Semieira. Foi trasladada a todos os concellos e temos respostas de que as levaron Meis, Pollo, Meis chegou outro día e, bueno, fai uns días, e Pollo e Sanxenxo, pois, creo que xa están aí. Desde logo, algunha máis que Meis veu. Vale.
nos informarán logo en canto chegue, se foron aprobadas, Sí, levaron os respectivos plenos e, vamos, están aí as respostas. O sea, que eles lle deron, foron tratados nos seus plenos e lle darían tamén traslado dos seus acordos á Consellería de Infraestructuras. Respecto á contratación da elaboración de RPT, fixemos unha serie de preguntas para solventar algunhas dúbidas. Pode respostar a ese escrito presentado, sobre todo, unha parte que non sei se é preocupante ou non, que é a posible duplicidade dese contrato que xa foi executado hai uns anos. Quen sepa, levanta a man. A ver, efectivamente, se contratou, fixeron un traballo, pois porque polos órganos de decisión pois non chegaron a executar ou desenvolver ese traballo, e volveuse a contratar o ano pasado, e non a executaron en tempo e forma. Ese contrato era un contrato de servicios, e o contrato de servicios, se non se cumple en tempo, extingues automáticamente, e volveuse a contratar. Duplicidade do anterior estudio e da actual, duplicidade non vai ser exactamente igual, porque a da anterior, a plantilla, nestes anos, foi estabilizando moito personal, e a anterior está claro que non contempla todo ese personal que se foi estabilizando. A actual contemplaráio. Canto fora o importe que se pagara daquela? Pois non sei se 6.000 ou algo así. Entón pagamos 6.000 que foron a basura e voltamos agora a contratalo por 8.000. Pero iso é unha cuestión política, unha decisión política de cando se ejecutan ou non. Iso é como elaborar un proxecto que despois non se ejecute. Vale, en calquera caso non vai haber duplicidade nesas dúas. A ver, duplicidades son documentos distintos, porque un contemplará máis plantilla, outra contemplará menos, e desde que se elaborou a outra, que pois eu non sei se foi no 2016, por aí sería, actual, a plantilla, levamos 3 anos estabilizando o personal, co cual ese personal agora xa o teñen que contemplar. Antes, supoño que non se contemplaba, e aparte as retribucións desde o 2016 a ahora, pois houve 2 veces incremento. Hai un plan de estabilidade de emprego bastante importante neste ano, e por outra parte a intención é que este ano se execute. Se antes non se podía ejecutar por lo que estaba vencido o contrato porque fora, a intención é que este ano se leva a cabo a RPT. No pleno pasado preguntamos polo resultado da medición nos distintos locais municipais dos niveis de radón e cal fora o coste do traballo da medición. Creo intuir por as resolucións que o coste foron 1.500 e algo de euros. Non sei se o pode confirmar. E reiteramos a pregunta de coñecer os resultados da medición. Cando podemos consultalos, se os pode facilitar a este pleno? Non sei se se poden facilitar esos datos. Sí. O que pasa é que dar o resultado é bastante complicado. A ver... Máis que nada é porque hai certo o nivel de radón a partir de, creo que son 300 e pico, é cando empeza a ser o peligro. A normativa establece 300 becquerelios e agora vais a aplicar eso no código técnica de edificación a partir de este ano. Distinto que fose 300 que fose 600, por exemplo, sobre todo en temas como a da Escola de Música, que era dos sitios máis preocupantes por tema de nenos e todo eso. Como todos sabemos, salía preocupante. Sí, os outros non daban prácticamente, daba aquí un pouquiño, pero os outros prácticamente non daban. O sitio que estaba rozando era o arquivo, o resto era a nivel normal, nin abaixo daba. E o do palco non. E o do palco, só da parte de abaixo. Eso é unha decisión. Todos sabemos que derívase do garradón procede do suelo da desintegración do granito. Estamos na zona granítica, nós e máis os demais concellos. Fixemos as medicións, aí se quedan elevadas, e agora que estamos no procedimento que visaron un proxecto, estuveron medindo aí para saber que caudal é necesario as máquinas para extraer eso. Entón, empezaron de cero, toxeron os ventiladores, viron que caudal necesario en un tempo determinado para establecer o tamaño dos conductos. E temos unha partida presupuestaria para, tan pronto como sexa posible, facer a contratación e solventar o problema. Cando hai un problema, de se intentar solventalo. Eso iba a preguntar, se fixo algún adianto nas obras que tiña vostede previstas, na mellora da aula de ensayo e para solucionar con ventilación o problema do radón? Sí, está avisado e eu creo que se pode visitar, sí. Está avisado recientemente o proxecto. Vieron aquí facer as medicións, repito, para facer a dimensión do caudal de extracción, e agora é que se pode xa quitar a licitación.
Vais a baixar a altura do... Pois posiblemente donde leve o conduto, onde leve o conduto, sí. Ahora temos que extraer o aire, como sexa. Vale, tamén polas resolucións queremos intuir, pero se me nos pode confirmar cal foi o coste total de facer os calendarios repartidos dentro do grupo de goberno? Pois debe ser no 3.000 máis IVA. Os 3.539 que hai aí. Pois pode ser, sí. Bueno, esperemos que de cara a este ano os 3.500 máis o do anuncio da televisión se destine máis directamente ás asociacións que a estas. Eu creo que foi unha boa iniciativa. Temos unha... Eu creo que foi propaganda. Eu creo que temos un recursos tanto a nivel cultural, deportivos, etc., e puxémoslo en valor coa súa imaxe. Son 5.000 euros que para nós está claro que deberían ir directamente ás asociacións. Eu non comparto, pero bueno. En que punto está o proxecto do Plan Concellos na mellora do vial da Buín? Pois estamos buscando firmas. Estamos todavía buscando firmas para ter a disposición os terrenos para poder executalo. Pero en principio estamos en plazo aínda para a localización de firmas. É certo que en algúns veciños existe certa reticencia, pero deberíamos ter xa solventado. Faltan dúas na máis. Pero É un proceso largo, Pero, pregunto, non o sei. En que punto? Hai proxecto técnico? Non hai proxecto técnico? A ver, hai un... Porque había un presupuesto moi exacto ao céntimo, que evidentemente pode variar, evidentemente, pero Evidentemente. estaba en función de un proxecto, de un anteproxecto técnico. Fancho un anteproxecto para saber que metros ten que dar e que, digamos, que obras tens que facer ao respecto. E efectos de plazos? Efecto de plazas, isto da pandemia paralizouse todo, evidentemente nadie se atreve a ir a unha casa a buscar firmas, ni non, ninguén, aplicando sentido común. Unha vez que eso se moderou, empezamos a falar de novo cos veciños e estamos co tema de firmas e me confirmas que faltan dúas, non? Dúas, tres. Faltan dúas, tres firmas. Dúas. Falouse varias veces do proxecto técnico que autorizou a obra do transformador e que tamén levamos tempo demandando a súa consulta. Entonces, insistimos en que queremos consultar ese proxecto, se existe, se non existe, e por que vía temos que recurrir para poder consultalo. É o que non teño, entón. Pedi cita previa con Antonio e que vos explique. Pois esta semana mesmo pedímola. Ten constancia ou non da previsión de supresión definitiva do servizo de pediatría en Dena? No que nos xeron é que era de xeito puntual que se quitou de MEIS, o pediatra que tínhamos compartido de MEIS e aquí de Dena, e sería durante a pandemia. Evidentemente, non sei o que vai suceder posteriormente. Se o quitan de forma definitiva, pois tendremos que pelexar ou loitar para que iso non suceda. En principio, a atención estáse facendo en Baltar. E en MEIS estáse facendo en Cambados, creo. O problema de pediatras é un tema bastante serio, según me explican desde a Consellería de Sanidade, non teñen efectivos, ou digamos facultativos, nesa especialidade, hasta durante 3-4 anos van a ter deficiencias bastante serias, non teñen capacidade de repoñer os facultativos de pediatría en todos os centros que demandan, co cal non está fácil. E a nivel de Galicia. Igual nos avisaron tamén que podía suceder algo parecido, que en MEIS ao parecer tamén sucede, os centros de saúde, médicos de cabeceira, os médicos de familia, que tamén teñen problemas para repoñer os facultativos actuales. É dicir, jubílase maior proporción que a capacidade de reposición que teñen. Estaremos pendientes. Está implantada a obriga legal que debe cumprir o Concello da implantación do control horario dos traballadores e traballadoras? A ver, temos unha partida para ese tema, pero todavía non temos avanzado. Temos un pequeno problema, porque tiñamos xa esbozado o expediente, pero con dátil, e a hora do dátil, Pero tendrá que ser por rasgos faciales ou polo facial, sí. Entonces a previsión é instalalo pronto. É instalalo. Temos orzamento. Pronto non podo decir datas. Datas non podemos decir.
Quixéramos presentar unha moción, pero entendemos que non é necesario, xa que debe ser un compromiso acalado por todos os grupos políticos. Referímonos a dar un servizo aos veciños para a retirada de voluminosos a domicilio ou un lugar e data concertado. É unha demanda que vimos facendo en numerosos plenos, e dado que se seguen a dar estes verquidos incontrolados, pedimos un compromiso neste pleno para dar de maneira inmediata este servicio e crear ademais unha ordenanza, se fose necesaria, de sancións para aqueles que reincidan nesta mala práctica. Hai que ter en conta que somos uns dos poucos concellos que aínda non prestamos este servizo. Ao respecto, podo decir que a través do trator grúa que temos, de xeito esporádico, cando hai algún tipo de residuos que se deixan a un lugar determinado, procedemos á súa recollida, ou ben dous operarios ou co trator ou cunha furgoneta. A día de hoxe, creo que foi hoxe, non? Cando presentamos a Xunta de Galicia, hai unha subvención e a intención é adquirir un vehículo cunha grúa e para voluminosos, específico para voluminosos. Recollida a domicilio, con... Hai que establecer logo un planning, ver que, efectivamente, ver se facemos semanal, quincenal e ver como facemos. Sí, sí. Respecto a isto, nos presentáramos a moción do punto limpio, non sei se vai na liña no que ti estás pedindo polo de recollida, está avanzado, podes vincular con isto que está pedindo outro grupo da oposición? Aquí, agora o que estamos facendo, o que estamos pedindo, hoxe presentamos é para voluminosos, tema de voluminosos. Solo para voluminosos. Solo voluminosos. Coller un vehículo que está dotado dunha grúa e está supeditado a unha subvención e logo, se nos dá a subvención, establecer un cronograma para recoller. Estámoslo facendo, pero de xeito esporádico se non necesitamos. Non existe un calendario establecido. O que pasa é que, bueno, ordenanza solo para sancións. Xa hai. Sí, pero solo para sancións, pois é un pouco un ataque directo hacia o veciño. O problema é localizar ese veciño. Si se recolle, dellen o servicio, quedarán 2 ou 3. Esos 2 ou 3, cando se sepan, ademais, que se pode multar, e non suelen ser aquí. Non suelen ser aquí. Vale, pero é un dos poucos concellos que non temos este servicio, vímolo demandando, vía mocións, vía programas, vía comentalo en rogos, e creo que xa é o momento. Confirmar que o punto limpio funciona moi ben. Durante esta pandemia, eu creo que nunca quedou o concello tan limpio, según me dice o operario municipal. Dice que quedou asombrado da cantidade de veciños que iban ali a depositar os residuos de limpieza. Que non traballo con ella, vamos a hacer ridículos e limpieza. Temos en contestar varios escritos, un deles é o da comida de xuntos polo Nadal, ou como era, no pabellón de Xil. Ten pensado respostalo? Sí. Miramos os escritos despois. Hai unhas facturas nas resolucións que seguramente, evidentemente, estarán ben, vale, pero hai unha factura que se paga, a Casa Rodiño por 660 euros por comida de Nadal no pabellón de Xil. Pon eso a resolución ou me... No, que? Eu non teño constancia deso, Eso, si é de diciembre, é da comida que se fai pero aquí no de maiores. Xuntos polo Nadal. Nos maiores, sí, no Centro Social Polivalente. Perfecto. Bueno, pois respecto aclarado, perfecto escrito, pois eso se... Foi aquí, non foi? Sí, pon xuntos polo Nadal. Sí, xuntos polo Nadal, pero foi... No centro de día. Vale. O que se paga por a comida da muller traballadora ten unha contrapartida no presuposto de ingresos? Sí. Recordan que se aprobara un prezo público para que se aprobou o establecemento dun precio público pola realización de actividades, que se establecían distintos tramos por cando son excursións, actividades deste tipo. Pois ese é o que quero. É un prezo público. Vale. Tamén se recolle casualmente esta mesma empresa tamén para aclarar un pago dunhas facturas da SGAE e a GEDI. Pero esa empresa SGAE? Hai varios pagos de facturas da SGAE por as distintas festas. Sociedade General de Autores. Sí, e máis a GEDI, que é a Asociación de Editores. Sí, calquer tipo de actuación non teñen que pagar. SGAE son por estas actuacións
de teatro, sobre todo. Sí, teatro... As que paga o Concello son No, as eso- actuacións de teatro que nos dá, que cofinanciamos co Xunta. Eu supoño que algunha verbena incluso ou algo desto, porque fala de plazas, non? Non. De verbenas, Pero nas que ponga o detalle Casa Rodiño no, SL, Esgai Casa Rudiño non pode estar. bueno, eso creo que sí que o vin, pero bueno, son cantidades irrisorias, pero Esgai Casa Rudiño non creo. non tes por aí lo... Ou aí se solapou algo. Bueno, No. pues pasaré Ahora, cho que no mes vexas. pasado, efectivamente, pagaron varias facturas, así como 6 ou 7, de... Non, máis. Ou bueno, varias, sí, porque... Pasamos aí despois un pantallazo por correo. No, sabemos. Cando entra as facturas de FACE, cántanos. Ahora se pagan, todas as actuacións se pagan, non? SGAE, posiblemente, de alguna actuación musical ou de... Todas, cine. ahora todas. O mellor da actuación da cena da muller traballadora No, que se no, pagou no. ali. No, porque esas facturas as verificou e as comprobou Cristina. O detalle pono ali. Hombre, pues Pero bueno, eu teño curiosidade bueno, hai que pero verlo, eso os verificounas todas Cristina, por si coincidían efectivamente con actuacións nosas que non foran de outro concello e eran, polo que me comentou, eran sobre todo de obras de teatro que tanto na biblioteca como nos Neno. Mileno. Teño no coche, creo. Sí. Ou a mellor a registrada que se escapara. Vale. Hai unha factura de 630 euros por unha viaxe do alcalde a Bruselas. A que se debía a viaxe? Efectivamente, a ver, non se chegou a realizar desde a Xunta de Galicia o tema desta eficiencia enerxética, a diminución do CO2. Nos vamos a facer unha aposta importante nos temas LED, co cal hai unha tanto a eficiencia enerxética como a reducción da huella ao carbono e todo eso, e nos chamaron diferentes alcaldes se podíamos ir ou se queríamos ir a unha reunión a Bruselas. Evidentemente, certos alcaldes, entre eles eu, dixemos que sí, e fixemos unha viaxe, programamos unha viaxe a de ida e volta, e foi cando da pandemia e non se chegou a realizar. Non se puderon recuperar os Estamos en trámite a ver se podemos recuperar, pero non é fácil, Sí, varias veces non é fácil. 60 euros. Vale. A resolución do día 31 do 3 do 20 da execución da sentenza que obriga o Concello a readmisión da traballadora do Centro Social Polivalente despedida o 30 do 4 do 19 ven a darnos a razón na moción que presentamos no pleno de abril do 19, xa que está claro que os seus dereitos foron vulnerados tal e como avisamos. Según a sentenza, o Concello debe pagar a traballadora os salarios dende a data de despido, ademais de reincorporala de maneira inmediata. Xa está reincorporado o seu posto de traballo? Pregunta. As sentenzas deste tipo hai un prazo para cumprilas, senón a propia traballadora pode exigir o cumprimento da sentenza, está readmitida, todavía non se abonaron os salarios de tramitación e a sentenza está recurrida en casación, porque é verdad que este tribunal lle dá, reconoce que é fija, é unha sentenza moi atípica que debe haber 3 en Galicia, pero tamén é verdad que unha anterior sentencia lle daba razón ao Concello, porque é moi atípico, bueno, o que ali se di, moi atípico, pero bueno, o laboral e o administrativo van por mundos separados, e entonces... Naquel pleno advertímolo. Pero bueno, a ver, que esta é unha cuestión que foi xa moi discutida. Sí, e non lle vamos a dar máis voltas. Por lei non se pode facer indefinida ningún traballador, e moito menos fixo. O sea, eso é indiscutible. Por lei un xuez dixo que o despida nulo. Eso é de que hai que pagar salarios de tramitación. Do laboral, un xuez do laboral. Sí, claro. Pero que o xuez do laboral non ve a legislación transversal que é administrativa. Sí. O sea, sentenzas dese tipo para nada teñen en conta a legislación administrativa e se están cargando todo que é a función pública. Pero bueno, no laboral eso pasa. A Diputación asignaron ya ahora 39 becarios. O sea que polo laboral o mundo é libre. Claro. É un mundo moi libre. Pero vamos, eses comentarios recollíamolos na acta daquel pleno. Pero vale, bueno, vale, pero... E agora nos costa o salario de un ano.
Pero é que, a ver, son sentenzas E que nos poden... costa porque Vale, iba a preguntar, está recurrida a sentencia Sí, en casación. en casación. A mí parece un despropósito, non sei se a vostede lle parece un despropósito o continuo gasto en abogados de élite a conta de todos os veciños, cando ademais vamos perdendo xuicio tras xuicio no laboral. Porque vamos perdendo xuicio tras xuicio, porque os mestres de música... Non tanto. Home, os que foron. Creo que os que Pero foron. que alternativa, que eso xo comentamos ustedes moitísimas veces, alternativa legal no administrativo, porque isto non é unha empresa, e o laboral, só están vendo algúns xuíces do laboral, que non todos, porque sentenzas en Pontevedra se ganaron, e ademais compartindo o argumento, xa un argumento moito máis completo, que si tiñan en conta o administrativo, e algunha hai tamén xa do Tribunal Superior, o sea, unha sala dixe unha cousa, pero tamén conocemos outras sentencias que din o contrario, xa as conocemos, que din o contrario, que din que de fijeza nada. Entonces, o mundo laboral é un mundo moi particular, pero ainda así, no administrativo, está taxamente prohibido declarar indefinido un traballador se non é por sentenza. E se é por sentenza, o procedimento que sigue é incluíla na relación, incluíla na seguinte oferta de emprego público. Ese é o que di a lei do emprego público de Galicia e o Estatuto Básico dos Empregados Públicos. Ese é o que di. A legislación laboral é verdad que vai por un mundillo aparte e non lle está pasando a Meaña, que lle está pasando a Diputación lle pasou ahora que lle asignaron 39 traballadores que eran becarios. Que eran becarios e non estaban de becarios, estaban facendo traballo que tiña que facer un administrativo, por exemplo. Xa, pero... non tutelados por ninguén, por exemplo. Eso Entonces chega un inspector... non é exactamente así, pero sí, bueno. Totalmente. Entón, o tema é canto nos costa os veciños, canto nos costa en abogados, canto nos costa, porque nun principio esa traballadora que creo levaba 16 anos ou 15 anos prestando servicios tuvo que ser indemnizada e ahora hai que pagar os salarios de tramitación. Entonces, me di ademais que non está incorporada. Está incorporada. Está traballando xa. Non está traballando porque o centro está cerrado, tampouco se ofreceu a facer traballos de... Pero ofreceuse a posibilidad? Tenen que ofrecer eles. O Concello, que posibilidad lle vai ofrecer de... Me está dicindo... Por sentencia temola que incorporar. Sí. Foi avisada para incorporar, sí. Pero como o centro está pechado non se incorpora. Non se incorporou como está outros traballadores que están na casa. Pero ofreceuse a posibilidad de incorporarse para traballar a domicilio. Pero é que iso tenes que axudar a ofrecer eles. É unha colaboración voluntaria. A traballadora sabe desa posibilidad? Porque se non ya dicimos daqui, o mellor ainda é peor. Os outros compañeros se superan. Pero mellor ainda é peor, se non se está advertindo de que pode prestar o servicio a domicilio. Xa non é cousa... En fin... Bueno, pois... O mundo laboral é un mundo moi particular e é complexo, Sí, e complexo e é que é moi curioso. É tan curioso como unha lei de presupuestos do ano 17 xa empeza a permitir estabilizar a propia lei de presupuestos, recoñece esas situacións, recoñece porque desde o ano 2011 as ofertas de empleo público quedaron paralizadas e recoñece esas situacións de temporalidade. Por eso permite, a partir do 17, o de estabilizar puestos de traballo que se viñeran desempeñando con antigüedade superior a 3 anos. Entonces, por un lado, a legislación administrativa permite estabilizar e ir facendo os procesos según che marca a lei, e por outro lado veñen os tribunales do laboral que se cargan todo o que che permiten por outro lado. Pero, Teresa, ti mesma estás dicindo que os administrativos van por un lado e os laborales van por outro. Totalmente. Por lo tanto, existía o risco no momento de ir ao xulgado de pasar eso. E o risco o pagamos todos, incluso destas facturas que, como comentaba Manuel, lle pos reparo, porque en Garrigues levamos pagado, creo que neste trimestre de resolucións, casi 6.000 euros de facturas. Entonces, o pagamos todos. Lo pagan os veciños e non nos podemos queixar de que non vai tal cando pagamos 6.000 euros a Garrigues por isto. Entonces, como existe... Nunha discusión... Que o horario permite. O horario permite para a estabilización, pois apliquemos o plan de estabilización, regularicemos a situación. A partir de agora. Que hoxe en día se recurra, non é laboral, que hoxe en día se recurra máis cousa, é unha situación que está aí, pois agora... Pero, insisto... Pero que a outra solución, a outra alternativa, declarar os indefinidos... podía ser nula no dereito a efectos administrativos. Declarou non xuez, e nos costa indemnización. Pero é que o xuez precisamente se permite, e é máis. O xuez é anterior.
O xuez declara anteriormente cando esta rapaza en concreto, os profesores de música gañaron o primeiro xuicio. Vale, e iso, si, Vale. ahora a lei Aí é de... cando declara o xuez. Ahora xa é distinto. Ahora o que é un despido nulo. É distinto. E aí tivemos que haber valorado o risco. E insisto, non hai... de un ano de tramitación, non, un ano e pico, unha indemnización e o coste dos abogados. A lei ahora permite nos plan de estabilización. Pero que iso non se pode Centrémonos evitar. neso e fagamos o plan de estabilización para que a xente poida Pero é tan... facer o procedimento laboral A e situación é tan regularizar extraña... a situación. A situación é tan extraña porque se hai sentencias deste tipo, de que valen os planes de estabilización? Que facemos agora de cara... Porque nesa situación hai máis persoal. Entón, que facemos? Paramos todos os planes de estabilización e morren no limbo? É que é unha situación moi extraña, Os tribunales do laborales meteronse nun mundillo que é extraña, é extraña. En absoluto, extraña. Si, persona... casar o administrativo co laboral é extraño. Teresa, vamos a dar máis voltas, xa te digo, para rematar unha persona traballando 16 anos que sexa despedida, pois... Pois, a ver, esa persona non foi exactamente despedida. Non digo por esa persona en concreto. Non superou un proceso selectivo eu non digo por esa persona que tiña en que haberlo concreto. superado. Bueno. É que esa historia. Pero, insisto, é máis, se retirou das pruebas, ni siquiera o intentou. Insisto, despido nulo. E di un xuez, que non di un membro deste partido, di un xuiz. Sí, sí. Tal e como fixemos referencia na comisión, temos presentado un escrito en referencia ao contaxio dado entre os empregados ou unha empregada do Concello. Solicitamos dos servicios da atención a domicilio. Solicitamos nos sexa contestado o antes posible, en especial o tratamento das baixas dos traballadores confinados. Simplemente eso, non temos interés en nada máis, en saber como foron tratados eses temas que xa nos dixeste que podemos vir a semana que ven ou esta semana, un día, a consultalo. Vale. Se me pode dicir, a que se refire o pago recollido nas resolucións de 605 euros a revista AP Galicia? Non sei, que de autónomos ou... Sí, de empresarios autónomos de Galicia. Hai diferentes concellos que promocionan os concellos e consideramos adecuado para promocionar, neste caso, o concello. Hai bastantes concellos aí na revista. É de empresarios autónomos de Galicia, non de Galicia. O referido a fundiciones Galipor SL por importe de 1.089 euros, non sei se... Fundiciones. Fixemos diferentes en bronce para entregar. Fixemos fusiones de diferentes da telleira e así, diferentes, non tiñamos nada. Se alguén ven, como viñeron de Venezuela ou así, non tiñamos material que darlle, un emblema do Concello de Meaño. Entón, como quedamos sin ese tipo de material, pois fixemos en representación do Concello de Meaño. Nos terreos onde está proxectado o tanatorio xa comenzaron as obras ou son as catas previstas por patrimonio? Aí, polo que teño entendido, cambiou a lei en julio de 2019, non sei exactamente a data, e para facer ese tipo de obras ou de establecimientos requeríase 5.000 metros. De repente, agora lle piden 10.000. Entonces, creo que está adquirindo máis terreno para poder implantar ese tipo de instalación. Sempre que sea unha instalación particular. Se for unha instalación pública dun concello, pois sería suficiente 5.000. Se é a nivel particular para o uso público, pois agora requiren 10.000 metros. Sei como explicar. E ten que ver con esas catas previstas por patrimonio ou algo? Por patrimonio, o permiso tiñano xa, Sí. Cando tiñan 5.000 tiñan permiso de patrimonio. Vale. Aparece así, non? Como comentábamos. Hai que verlo, non vaya a ser que se lle pagara na cuenta que non hai. Pode haber un error de conta. Hai que verlo. Vale. Estes días pasados estánse a colocar sinais de tráfico en varios puntos do Concello. Quixera preguntarlle á secretaria se ao estar a ordenanza municipal de tráfico derogada e, polo tanto, creo que non existe, pode o señor alcalde tomar decisións en materia de tráfico como, por exemplo, a colocación de sinais. Non sei, non vale. A ver, aí o que estaba sucedendo é o seguinte. É unha broma, pero vamos a ver. Hai plazas non temos públicas, ordenanza de hai tráfico. plazas públicas que sucede o seguinte. Hai plazas públicas que están sendo utilizadas por vehículos de gran tonelaxe. Non unha, dúas.
en concreto. Entón, tomamos ante a advertencia de algún veciños e o posible deterioro que poden ocasionar ese tipo de vehículos de máis tonelaxe, optamos pola opción de prohibir o aparcamiento de vehículos de 3.500 kg. Perdón. Creo que, por exemplo, unha en concreta distingue entre vehículos de máis de 3.500 kilos e autobuses. Sí, aí o autobús pesa máis de 3.500. Puntualizo. Saben que aí, cando hai un funeral de xeito puntual, os autobuses deixan as particulares e esperan aí. É algo puntual. Entonces, esperan aí puntualmente e logo se van. Non estou en contra de que aparquen os autobuses nin os camións. Se un camión aparca mal, pois ten que ser sancionado. Sin máis, sancionar. O que non se pode... Nos vamos, sendo así, e coa dúda que me transmite a secretaria, vamos a solicitar un informe de que sin ordenanza municipal de tráfico, que derogamos aquí un día sen máis, e falamos de que podría traer problemas no futuro, porque incluso entendo que, como pedía Manuel antes, sinais en líneas amarillas e tal, eu entendo que o que é competencia municipal sin ordenanza de tráfico non podemos por capricho pintar líneas amarillas, porque ao final pintámonas por capricho. E non podemos por capricho... Non por capricho, por necesidade. Perdón, non é necesidade se non hai unha lei que nos ampare, porque empezamos pintando líneas amarillas aquí e podemos tolear. Ten que haber unha lei que nos ampare para tomar esa medida. Temos que aplicar o sentido común. Non. Nos vamos a pedir un informe a secretaria se é viable ou non tomar esa decisión sin unha ordenanza municipal de tráfico. Se o é, adiante. Porque onde está mal, está mal. E máis, debería ser sancionado. Se está mal un camión aparcado, un autobús aparcado ou que sexa aparcado, ten que ser sancionado. Porque hai unha lei de tráfico. Que foi cando falamos de que derogamos aquela ordenanza, de que en todo caso está a lei de tráfico para cumplir. E agora tomamos decisións a nivel municipal. Entonces hai que, en todo caso, aprobar unha ordenanza de tráfico. Insisto. Se está derogada, tenemos que aprobar. Que non é normal de recibo que eses vehículos de gran tonelaxe utilicen as plazas públicas. Normales de recibo, señor alcalde, hai moitas cousas que non son normales nin de recibo. As plazas públicas que utilicen para aparcar de xeito positivo un camión de gran tonelaxe. Mañán mesmo presentaremos por registro a petición dun informe, se o alcalde ou este pleno, se aquí agora decidimos pintar líneas amarillas donde sea, banalizando, si podemos tomar esa decisión ou si pode tomar esa decisión. E se non a pode tomar e mañán ali aparca calquera e é ilegal, pois é ilegal. Hai no que facer ben. E ao mellor faltan señales desas, debe haber mellor moitas máis, pero non se poden tomar por capricho. E as demandas que comentabas antes, penso, a ver que nos di a secretaria, porque o pediremos por escrito mañán mesmo ese informe. Porque entendo que non podemos ir, porque mañán a mellor nos chama calquera dicindo, oye, que este me está molestando, colócame aquí unha, e igual ya colocamos. E ao final, a lei está para cumplila. Cando se derogou, cando se derogou? Cando se derogou, eu creo, cando se derogou hai ano e medio máis ou menos. Pero xa non é de cando se derogou, é que esa decisión debería estar corroborada por un informe da secretaria. Ou por unha Sí, exactamente, ou por unha informe técnico, da policía local ou do axente da competencia da autoridade que sexa na carretera. Non desde aquí, pois que Manuel... O policía local estaba en coñecemento da situación. Explicouse a situación. Pero en coñecemento, Manuel con toda a razón, pois pide o que pida ali, desde o seu punto de vista é o que debe ser, e ao mellor debemos apoiar todos, pero non porque o pida Manuel, porque o pida usted ou porque o pida eu, debemos tal. Nos pediremos mañán ese informe, porque senón o que tamén pediremos é que se proceda como legalmente hai que proceder. Comentando o tema das sancións, se nos comunican as resolucións, e supoñemos que se trata dun erro, xa que aparece sancionado o vehículo da policía local. Entonces supoño que será un erro, porque que a policía local se poña unha multa a sí misma. Por certo, se debe a un erro porque cando foron á formación a través dunha tablet, pois non tiña un vehículo de referencia, se puxo esa matrícula de referencia, pero non foi sancionado. Según me explicaron a mí, eu preguntei ao respecto, me dixeron que era no tema das multas ahora van por tablet e para facer unha prova. Pero xa non debería chegar as resolucións. Pero si chega, porque non manda directamente o grado. O sea, se están probando e tal, non deberían ter ese... Foi un erro deles, un fallo deles. Agora nada, pero da alegación, non sei, ao final quedaron de verlo con Cordoral.
Oral pasa e carganlles na tablet e eles volcan a resolución. Que tampouco se pode contar moi en alto, porque que porcentaxe ou que outra maneira de remunerar como se lle paga oral por a tramitación das multas de tráfico? Como, canto? O que está establecido na ordenanza deles. E canto? Porque o tema da xestión dos recibos do IBI de tal, sí, pero deso non sei. Pois cando nos adherimos trouxos ese tema, pero así de memoria non o sei. Pode ser ver, Bueno, vamos, pois eso é a queda ordenanza que está publicada, que publican eles, eso é a taxa que establecen. Bueno, pois que verémola e se non encontramos o dato preguntarémolo, porque non atopei. Tramitou algunha reclamación a empresa que danou o cruceiro do lugar de O Cruceiro en Covas ou pensa tramitala para que repoña ese dano? A ver, según a información que ten, foron ali varias veces e nadie sabe nada ao respecto. Nadie foi. Entón, nós estamos cos trámites Nos para... consta que a empresa que fixo o daño que se ofreceu a reparalo. Pois non teño esa constancia, está grabando unha persona determinada e creo que contactou e nadie sabe nada. Incluso preguntou a veciños e nadie sabe nada. Aparentemente, unha empresa que estaba ali facendo traballos, pero non sabe nada. O sea, a información é contradictoria entre a que ten vostede e a que teño eu. Nos para o tema reparar, para reparar iso falamos coa Escola de Canteiro varias veces e necesitamos un informe ao respecto e hai unha serie de personas que poden emitir ese informe e contactouse creo que con unha ou dúas. A máis cercana creo que é a Cambados, depois a Santiago. Quixemos facelo con aquí de Meaño e me dice que non estaba, digamos, autorizado para facer ese informe para levarlo á Escola de Canteiros. Algo que parece tan sencillo, pois leva un procedimiento bastante largo. Pois tratarei de contrastar a información que teño, porque se a empresa se ofreceu, incluso o coste debería ir a conta da empresa. Genial. Pois direi, contrastarei por si acaso, pero direille. Vale, despois quería preguntar, vamos a ver, que servicios de conciliación ten previsto prestar durante o verán, que un pouco falou deles, pero, insisto, como teño redactado así, yo paso logo a Teresa. Dentro do noso punto de vista, o Concello debe facer un esforzo especial dirixido á conciliación familiar, evitando un cargo aquelas onde os seus membros traballan fora do fogar e as que dispoñen de menores recursos para facer fronte a esta crise. Polo tanto, habería que manter os servicios do Centro Social Polivalente según a demanda dos usuarios, non deixando a ninguén sin atención. Reformular os campamentos de verán, de xeito que se poida prestar este servicio dentro das condicións sanitarias marcadas pola Xunta de Galicia, como así pasará polos organizados pola propia Xunta, pero nunca suspendelos. O Concello debe facer un especial esforzo e contratar, se fose necesario, máis persoal para este servicio. Cal será o protocolo a seguir polo Concello na apertura e uso dos parques? E, por último, si se vai abrir a piscina neste verán. O sábado 13 de xuño, o Diario Oficial de Galicia quitou a norma pois, que vai estar vixente desde entierros velatorios hasta bodas e bautizos. No punto 3, bueno, nun subpunto 3, realización de actividades de tempo libre dirixidas á población infantil e juvenil. Por lo tanto, vale, que comentábamos antes que non sabíamos se salir ou se non salira, si saleu, está publicado no DOGA, norma para todo. Os protocolos saliron hoxe. Aí sale a resolución. Os protocolos, en base aos campamentos, as instruccións que se salen hoxe. Non sei cal é a diferencia entre protocolos e as normas. Hai normas. No, hoxe este queda establecido. Claro, pero todo eso ven na norma. Sí, pero despois hai un protocolo de que quizás ten que guardar, que medidas hai que No, insisto, hai unha norma que é o protocolo. O protocolo é a norma, sí. Poderánse realizar actividades... No? No, hai protocolos concretos, sabes, aí se fala Claro, específicamente para determinadas materias, protocolos concretos. Claro, bueno, chamo yo a norma que é publicada no... E os centros de maiores non permite abrirlo. Xo sei, pero... Só o centro social polivalente este. Bueno, pero o centro social polivalente ahora está funcionando con atención a domicilio, entonces que dentro da medida do posible, según a demanda dos usuarios, que se siga mantendo. No tema de actividades actividades de tempo libre dirixidas á población infantil e juvenil, pois aquí están, o uso de praias, o tema de, insisto, está... Hai apartados que enfocan. Sí. Entón, pois en base a isto, pois cada concello logo ten a súa problemática, evidentemente, porque os parques, por exemplo, creo que saliu hoxe en prensa que Vila García iba a retrasar a apertura, Vigo que está esperando fondos para poder facer frente ao que marca. É que é complicado, 4 metros cuadrados
Sí, claro. Nos o que fixemos Claro, entonces é saber se van a abrir os parques, se vai a haber para que vamos a piscina. abrir, desinfectámonos hoxe, estamos, o sea, tarde debían colocar tamén, debían quedar colocados os temas de hidrogel e prácticamente mañá ou pasado xa os abriríamos. É complejo, é un tema complejo e complicado. E a conciliación, evidentemente, o que comentamos xa con antelación, familias que estén traballando os dous, sobre todo vinculados a toda a hostelería, teñen un serio problema para deixar os nenos, ou que sea monoparental. Estamos dando voltas, todos os alcaldes estamos en contacto, a gran maioría, e temos un serio problema para dar solución. O que é campamento de verano en sí, se fórmula, non vai a funcionar. Hai que buscar un tema de conciliación, os grupos son moito máis reducidos, hai que contratar moito máis número de monitores. 59 anos, non para baixo, Por eso non é fácil. Pois pouco máis. Sí. Usted dá unha pregunta máis? Usted dá unha pregunta máis? Usted? Unha pregunta, matización? Pois moitas gracias e damos por rematado o pleno. Boas noites a todos.